Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae aí e móvete. Me llamo Breogán y voy en busca de tesoros. Este fin de semana vamos a Ourense. Mis padres están muy ilusionados. Yo solo pienso en mi tesoro. Abre bien los ojos en Ourense, Breogán. Sus gentes. Descubre sus caminos. Y en Ourense tus manos te traerán el calor a través del agua. Déjate llevar en Ourense, Breogán. Encontraré mi tesoro. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y voy en busca de un tesoro. Descubre sus caminos. Sus pistas. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y tengo un nuevo tesoro. Ourense. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. Dijeron que para calmar la sed, lo mejor era el agua. Pero nadie te habló de qué hacer con la sed de vida. Del agua que vuela con toda la calma. Agua que se escurre entre los dedos y te activa la sonrisa. El agua que sí es calma. Que te roza y se queda cerca de ti para siempre. El agua que te trae al lugar donde nace la vida buena. Lo que se calma eres tú. Ourense, el camino entre aguas.
todos tenemos un motivo para seguir caminando. Camina a Galicia. Te dijeron que para calmar la sed, lo mejor era el agua. Pero nadie te habló de qué hacer con la sed de vida. El agua que vuela con toda la calma. El agua que se escurre entre los dedos y te activa la sonrisa. El agua que sí es calma. Roza y se queda cerca de ti para siempre. El agua que te trae al lugar donde nace la vida buena. Benvidos ao Campeonato Galego de Inverno de Salvamento e Socorrismo que imos disputar este fin de semana na piscina de Rosario Dueñas en Ourense, onde os mellores deportistas tanto na categoría xunior como absoluto van a competir por ser o mellor deportista nas distintas probas de augas pechadas de Galicia. Damos a benvida a David Lista. Bos días, David. Hola, bos días. Grazas a todos por estar aquí. Grazas por deixarnos a nós tamén poder participar facendo este streaming. Dar a enhoraboa a todos os clubes por participar. Espero que durante estes 2 días, estas 4 xornadas, que todos o pasemos o mellor posible e nós intentando aquí animar a toda a expectación. Sí, esperemos que vai ser un grande campeonato. Hai moitos deportistas e moitas deportistas que teñen grandes marcas e vamos disfrutar do mellor nivel do salvamento deportivo Galicia. Vamos comenzar xa coa proba 200 metros, natación con obstáculos. Se queres vamos presentando xa a serie. En categoría femenina empezamos ca serie 1, na calle número 3, Andrea Díaz do Club Salvamento Arteixo, na calle 4 Paula Amado do Club Sisca, na rúa 5 Antía Pose do Club Arteixo e na rúa 6 Mara Puñal do Club Salvamento Acuático Laracha. Temos que empezar a comentar o equipo arbitral que vai estar connosco durante toda fin de semana, que vai empezar vai ser un equipo que ten moita experiencia. Empezamos de Suiza xunto, temos a Javier Magariños, vamos contar con Toño Aboi, vamos a contar con Satur, vamos ter tamén a Ana Lucía, xente que leva moitos anos e moitas competicións arbitradas neste deporte, David. Podes escoitar aí polo fondo o ruído de algún club. Xa temos as deportistas preparadas. Explícanos un pouco como é o método de competición que vamos a utilizar neste campeonato galego, que, bueno, o ano pasado non seguimos este método, pero sí podes explicarnos un pouquiño como vai ser este ano o salvamento, este campeonato de salvamento tanto junior como absoluto. Bueno, pois este ano consideraron en dividir as xornadas dun xeito diferente, polo que nesta competición só nos imos a topar a juniors e absolutos. A maneira de distribuir as series cambiou un pouco, xa que o ano pasado consideraban a última serie cos mellores tempos. Este ano en todas as series hai unha cabeza de serie, polo tanto estas series van estar un pouco máis divididas. Nesta proba vamos a empezar co 200 obstáculos de salvamento, que consiste en, como di a proba, 200 metros de natación con obstáculos, vale? A piscina ten 50 metros e encontrámonos 2 obstáculos ao longo desta piscina. Os deportistas teñen que pasar por debaixo do obstáculo, completando así a proba ao realizar os 4 largos.
Pois parece que, se non nos equivocamos, vai dar a comenzo a competición, esta primeira serie que inaugura o Campeonato Galego de Salvamento e Socorrismo Augas Pechadas 2023, celebrándose aquí na piscina de Ourense con moita afluencia, casi 150 deportistas de 9 clubes que están participando nesta xornada. Empezan xa as deportistas os primeiros 50 metros. Parece que temos xa unha destacada pola pista número 3 e imos comenzar xa esta competición. Vamos ter deportistas destacados, contanos un pouco tamén que deportistas imos ter. Vamos ter un pouco de deportistas en todas as categorías, donde algúns van ser máis destacados incluso competindo a nivel nacional, os cales están distribuídos en todas as series, non só na última, como xa vos dixen, porque van a ir na cabeza de serie das diversas. Bueno, antes tamén falábamos do equipo arbitral, de un grande equipo arbitral, capitaneado por Carlos Rey, que dende logo é un árbitro que leva connosco pois dende ano, creo que, se non me equivoco, 2001, 22 anos arbitrando no Salvamento Galego. É a verdade unha persoa que fai moito por este tema, por o tema arbitral, un árbitro que é moi querido por todos os clubes. E se vemos a outro lado, como ficha xunto, temos a Francisco Magariño Salende con noso Javicho, que será o responsable desta competición, na que esperemos que non teña que tomar decisións drásticas e, por suposto, sea unha competición que é doada para este equipo arbitral. Hai que decir que Galicia é unha das comunidades autónomas que teñen máis licencias a nivel tanto deportiva e arbitral. Están evolucionando tanto o deporte como en todos os seus ámbitos, este equipo arbitral é considerado o mellor para este campeonato. Seguimos con esta proba. Se van a pasar o obstáculo. A diferencia entre os deportistas vai consumindo esta proba. Lembramos as deportistas. Na pista 3 tiñamos a Andrea Díaz do Clube Salvar, na pista 4 Paula Amado do Clube Sisca de Carballo, Antía Pose sigue na rúa 5 do Clube Salvar e Mara Puñal do Clube Salvamento Acuático Laracha pasa pola rúa 6. Finalizando a proba, en este caso a pista número 6, na que vai Mara Puñal, conseguiu un tempo de 2:54:13, un tempo que superou un pouco a marca que traía, pero esta, a primeira serie, a primeira proba que é un pouco o despertar, non, para o deportista. Sí, estou de acordo, aínda moi pronto. Ti, como imos agora a presentar a segunda serie xa, David. Vale. Na rúa 1 temos a Enia Rumbo Bueno, na rúa 2 a Joana Fernández Gómez, na rúa 3 a Noelia Loureiro Serrano, na rúa 4 a Irene Cabanas Chedas, na rúa 5 a Lara Casilda Torreiro Guillín, na rúa 6 a Sara Gallardo de Artaza, na rúa 7 a Elsa Cabeza Colinas e na 8ª a Xiana López Fernández. Bueno, pois aquí temos deportistas de grande nivel, non? Podes falarnos un pouco de Noelia? De Noelia, podemos falar de Lara. Creo que temos aquí un nivel importante en salvamento, aínda que nesta proba non sea a súa especialidade, pero sí podemos falar delas. O que estamos seguros é que van facer moi ben. Eso témolo claro. Noelia pode nos sorprender en calquera momento. Para min, unha das mellores deportistas do salvamento, sempre con moitas ganas, sempre con moita pasión. Acaba de conseguir un récord a nivel nacional no campeonato de distancias cortas. Noelia Loureiro, unha deportista que estivo na selección española, que é unha gran nadadora e unha gran de persoa, e ademais leva un pouco a parte dos
do Clube Sal dos nenos entre adestra os rapaces pequenos deste clube. Outra grande, moi grande, Lara Torreiro. Lara Torreiro podes contarnos moitas cousas, supoño. Bueno, Lara Torreiro a súa irmán, máis ben. Lara é unha rapaza que está agora no Clube Salvar, que estuvo no Clube Sasa, empezou no Clube Sasa e agora, pois, bueno, máis de praia, pero bueno, que tamén está aquí connosco participando desta competición. Logo temos a Sara Gallardo, que, bueno, debuta co Clube Corsal, a primeira deportista, non? Que debuta no Clube Corsal. Sí, aí xa podo falar un pouco máis. É unha deportista que xa tuvo a súa trayectoria no salvamento, decidiu voltar agora. Está moi ilusionada polo que estiven falando con ela. Espero que esa motivación siga aí, que siga mellorando, que siga co salvamento no seu día a día. Pois sí, pois unha rapaza que ven da natación, adestra un clube de natación e aquí a temos hoxe inaugurando o Clube Corsal no campeonato absoluto de salvamento aquí en Ourense. Imos ver que Noelia encabeza a proba con un tempo de 2:44.02 na segunda posición. Temos a Irene Cabanas con un tempo de 2:45 na terceira posición. Na calle número 6 a Sara Gallardo. Bueno, pois Noelia mantívese no tempo que traía acreditado, máis ou menos. Agora vamos ca terceira serie desta xornada. Imos presentala. Pola rúa 1 temos a Carla Padín do Sisca. Pola rúa 2 a Carmen Fariña do Umia. Pola rúa 3 a Andrea Goimil do Club Sisca. Pola rúa 4 non temos a nosa deportista, a Antía García. Pola rúa 5 a Paula Ferradás do Club Sisca. Pola rúa 6 a Andrea García do Vila García. Pola rúa 7 a Ariana García do Club Salvar. E pola 8 a Nicole Alvariño. Bueno, pois imos ver esta proba na que nos falta a nosa campeona del mundo, Antía García, que decidiu non facer esta proba, e agora van as demais deportistas, xa fixeron os primeiros 50 metros, van pasar por debaixo do obstáculo. Podemos falar un pouco, David, se queres, de como é a técnica un pouco de pasar o obstáculo, que diferencias hai? Pois temos varios tipos de pase de obstáculo, pero dependendo da piscina, pois podemos utilizar unhas ou outras. Neste caso, como a piscina é bastante profunda, a maioría dos deportistas van a optar por facer un pase de obstáculos deslizando por debaixo de obstáculos, non impulsándose no chan da piscina. Vale, temos aí a calle 3 dando o viraxe. Están bastante igualadas estas deportistas. A verdade é que lle dá tempo aos deportistas a facer o primeiro largo no que nós acabamos de explicar a serie. A verdade é que sí, que, bueno, vemos como aquí a deportista apóiase no chan, na piscina, para ter impulso para seguir, outras non o fan. Por que esta diferencia, David? Cal é máis fácil? Depende do deportista. Non hai un xeito para facelo exactamente. O que si, cada un ten que elixir a mellor maneira. Bueno, tampouco elixila, vai ser o que o entrenador decida. Vale, entonces, dependendo do pase que se realice, pois vai ser máis rápido ou máis lento. Non todos os deportistas teñen as mesmas características. Algúns optan por facer o pase tocando chan e outro deslizando. Tamén hai que decir que tocando chan cansa menos que facendo deslizamento combatido. A pista número 5 é a que acaba de conseguir o mellor tempo con 2:26.86, que marca este crono electrónico que temos nesta proba. Bueno, neste campeonato, non? En un campeonato no que temos streaming, no que temos crono electrónico, bueno, sempre coa intención de mellorar este salvamento en Galicia e tanto a nivel nacional.
Imos ahora coa serie 4, David, veña, vamos a presentar a nosas deportistas. Vale, pola rúa 1 temos a Nerea Mayo do Club Sal, pola rúa 2 a Lucía Añón do Club Sal, pola rúa 3 a Carolina Cascón do Club Vila García, pola rúa 4 temos a Eva Feijó do Salbour, pola 5 a Sara Vázquez do Salvar, pola 6 a Laura Touceda do Vila García, pola 7 a Lucía Díaz do Sasa e pola 8 a Julia Agrelo do Sisca. Bueno, temos aquí a protagonista de Ourense, non? A Eva Feijó, grande nadadora, grande deportista en salvamento, conseguindo grandes marcas, pertencente á selección galega, que conseguiron récords a nivel nacional nas últimas competicións e que quedaron segundas de España. É un luxo ver estas rapazas e, dende logo, que podemos falar que a tarde veremos unhas finais moi disputadas de todas as probas e que vamos ver unha competición importante e que esperamos que a xente se acerque aquí ás gradas do Rosario Dueñas para disfrutar connosco deste deporte que moitas veces é pouco coñecido, mais nos relacionan co tema da formación e non co deporte. Cando explicas que é isto do salvamento deportivo, moita xente non sabe o que é. Pouco a pouco estamos mostrándonos o que facemos, que é un deporte, David, moi, bueno, que tens que ter moitas capacidades, non? Sí, ten que ser un deporte moi completo, moitos deportistas doutras disciplinas dignos, pois o salvamento é nadar, non só é nadar, porque ao final, como ben sabes, Nuria, as probas que temos no salvamento pois son tanto de forza como de resistencia, vale, non só no mesmo ámbito, hai que correr, hai que nadar, hai que ter un pouco de coordinación, vale, sobre todo en todas as disciplinas. Bueno, pois agora te vou deixar con un grande do salvamento, que, bueno, con un dos mellores deportistas de salvamento de Galicia, que vai axudarte un pouco nesta proba, que lle cede o micrófono, Gabriel. Falando aquí un pouco das disciplinas do salvamento, Gabriel, ti que opinas? Bueno, moi bons días, moitas gracias sempre por esta oportunidade que nos dades para facer o que máis nos gusta, non? Teño boas expectativas para este campeonato, a verdad, moi acolledor, xa vemos en 20 minutos que levamos de competición un ambiente bastante caluroso. Bastante caluroso, Gabriel, pero o que te iba a decir é que vexo os deportistas do Club Sisca un pouco apagados, aínda non escoitei nada ese bombo por aí. Bueno, estás moi tranquiliños aínda. Ese bombo vai ir sonando en progresivo pola nosa parte, en canto ao final pola tarde xa se empezará a escoitar moito máis. Bueno, xa veremos como vai o día. Así falando un pouco dos obxectivos desta temporada, sí, do campeonato. Que te planteas esta temporada como obxectivos? Porque estou lendo aquí un pouco o teu currículum, estou vendo os obxectivos cumplidos, pero tampouco non vin nada que... Porque claro, tuve que facer os deberes aquí con Gabriel, que é un deportista así un pouco novedoso, saber todos os seus récords. Ainda el, cando lle preguntei, costoulle un pouco decidirse. Non, a verdade, eso é bastante mentira, porque eu tiño os apuntados, David, non mintas. No, pero esta temporada teño bastante boas expectativas por o Campeonato de España para intentarme clasificar para meterme na selección, para intentar ir ao Campeonato de Europa. Entonces, ese é o objetivo estás entrenando duro, non? Sí, a verdade é que estamos dando bastante caña. Igual co bombo nós vamos ir en progresivo. Empezamos a temporada, bastante ben, normaliño. Ahora xa estamos empezando a darlle bastante caña. Vamos presentar ahora rapidamente a serie número 5, na que temos na rúa número 1 a Ainhoa Carracedo, na rúa número 2 a Ana Val, na 3 a Celia Lima, na 4 a Alba Gómez, na 5 a Paula Fariña, na 6 non podemos gostar da presencia de Aroa Suárez, na 7 a Lara López e na 8 a Lola Xiao Gómez.
temos a estes deportistas que están salindo con bastante ímpetu, vale, xa se nota o cambio de serie. Que nos podes falar das series deste campeonato, Gabriel? Que opinas desta nova modalidade do campeonato que nunca se fixo aquí nos galegos? Como a que te refieres con nova modalidade? En todas as series, a cabeza de serie. Ah, cabeza de serie. Sí, a verdad que me parece algo que é, bueno, moi boa acción para o campeonato galego, xa que ao final as últimas series ao final eran as que acababan sendo finales, non? Así damoslle con máis intriga, non hai liebre nas series anteriores, como vemos agora a Alba, que bueno, unha nadadora espectacular, que claro, está facendo ese papelón como de liebre, non, das outras competidoras, senón nese lugar iría na última serie nada, sin estar tan diferenciadas. Que unhas deportistas poden tirar das outras, claro, axudarse unhas ás outras para intentar mellorar. Sí, claro, bueno, neste caso vemos que Alba é de outro planeta, está xa moi destacada. A ver, é unha nadadora pura que xa estuvo nos World Games ca selección nacional. E bueno, eso notas, é verdad. Que che quería preguntar tamén? Estábamos antes a falar, Nuria Maiseo, dos pases de obstáculos. Que opinas dos distintos pases de obstáculos? Cal elixirías ti para pasar o obstáculo nesta piscina? Pois é moi contradictorio, porque eu fago un pase de obstáculo, ás veces que fago que, bueno, eu non son nadador, non é a miña especialidade, pero eu fago pase de obstáculo de brazo, non? Que non é a mellor opción, porque, bueno, eu e todo o mundo pensamos que é o pase de mariposa é o mellor pase que hai, xa que é o que se está facendo en campeonatos nacionais e internacionais. O máis utilizado polos deportistas de élite. Claro, porque, a ver, ao final o nado subacuático é máis rápido que hai. Podemos chegar en primeira posición. Alba Gómez entra en primeira posición con tempo de 2:20. En segunda posición temos a Paula Fariña. En terceira posición temos a Celia Lima do Club Acuático Omia. Podemos ver que na primeira posición Alba Gómez non é o seu tempo máis destacando, chegando con un tempo de 2:12:14 en piscina de 25 metros. Supoño que tamén estará reservando algo para esas finais de pola tarde. Sí, porque, bueno, ao final esta é unha clasificatoria, bueno, por dicir así, unha semifinal, non? Bueno, eso, o máis importante é guardar esas enerxías para a tarde, porque ao final, por exemplo, facer un récord galego mola máis facelo a tarde que pola mañá. Mellor se podes facer pola mañá e pola tarde tamén. Hombre, sí, pero bueno. Vamos dar paso á seguinte serie. Temos na Rúa 3 a Froilán Pensado do Club Sal, na Rúa 4 a Ser Ramos do Club Umia e na 5 a Abraham González do Sal. Vai dar comezo a proba, xa están os deportistas preparados. Moi boa salida pola Rúa 4. E bueno, comeza xa abre o campeonato a categoría absoluta masculina, xa moi destacado nesa calle 3 Asier Ramos. Podemos ver que xa hai un pouco de diferencia entre os deportistas no primeiro 50. Sí, bueno, ao final eu creo, David, que o máis importante, ademais do nado, é o pase de obstáculo, non? Ao final, se tes un bo pase de obstáculo, recortas bastante metros. Sabemos como Asier está facendo este segundo pase, xa o pasou a mariposa. Bueno, xa vemos esa gran diferencia de uns 3-4 metros, non? Que lle saca xa aos 100 metros. Sí, estou de acordo. Bueno, ahora estou por ese pase tocando abaixo, que claro, é unha das dúas opcións que temos, non? O pase a braza, temos a suerte que é un pouco, por decir así, polivalente, non? Que podemos dar esa brazada e despois dar unha patada de braza para recuperar os brazos, ou se a piscina non é moi fonda ou somos nós moi altos,
podemos dar esa abrazada e tocar abaixo, non? Como vimos que fixo a Xera aí no terceiro pase. A ti máis a min ese pase costaríanos un pouco máis. Sí, a verdad que creo que non é o noso. Está pasando os obstáculos. Notase a repercusión, non é o mesmo o primeiro 50 que o terceiro nin ca o cuarto, verdad, Gabriel? Sí, eu creo que, bueno, para min para todos os deportistas que estamos sempre falando, o terceiro pase é o peor, é o devastador, non? É o que nos deixa... Chegamos ao cuarto e xa dicimos, agora temos que acabar. Acabando aí o último largo. Último pase para Asier, que vemos ese pase de braza tocando abaixo, como xa vimos facendo nos anteriores pases, e vai tocar entre na línea dos 5 metros e para o crono nun tempo de 2:34:48. Mellorando o seu tempo en nada máis ni nada menos que 9 segundos, David. Moi ben, Néstor. Están chegando ahora os segundos deportistas con un tempo de 2:45. A terceira posición con tempo de 2:50 por parte de Abraham. Vemos, bueno, que estamos revisando aquí a tabla de récords e, bueno, este récord é casi imbatible. Bueno, igual hoxe non, é que xa hai moitos tempos desta tempada, sobre todo de deportistas junior, non, que se acercan a ese 2:4, 2:3, como deportistas como Ricardo Mouro do Xisca, Daniel Vicente do Vila García ou Javi Balsa do Salvar, que, bueno, valles costar moito batir este récord de, creo que podemos dicir, don Raúl Segade, non, deportista que estuvo nas filas do Umia, é que no Campeonato de España de Torrevieja en 2021 batiu ese récord cun tempo de 2:49, que, bueno, eu creo que isto xa foi, se non medalla de España, case, Pois moi bo resultado por parte do deportista Raúl do Club Umia. Sí que podemos ter en conta é que os nosos deportistas podemos ver unha mellora, xa o que me comentabas ti do deporte a nivel xa non só da categoría absoluto, senón das outras categorías, que vai avanzando moito durante estes últimos anos. Este deporte está ampliándose moito, está se dando a coñecer. Por que pensas ti que está medrando o deporte? Bueno, creo que está medrando moito tamén por decir así vulgarmente, polo bombo que lle damos, non, cada un no noso pobo, na nosa ciudad. A verdad que, por exemplo, nós en Carballo cada vez estamos sendo máis recoñecidos por parte de diferentes institucións, non? Eu creo que así pasa en todos os sitios, porque, por exemplo, ti vas agora casi a calquer sitio, ti preguntas polo salvamento, a maioría da xente xa sabe que é. Fai anos eso é algo que non pasaba, vamos. Sí, as redes sociales tamén creo que nos están empezando, vexo que os clubs están empezando a moverse un pouco máis nese ámbito, un pouco para visibilizarse. Tamén a axuda de outras institucións, como ben ti decías, que ao final toda institución que apoie un pouco ao clube, máis a federación neste caso, os métodos do streaming tamén para poder seguir visibilizándonos, pois creo que son moi boas opcións para poder seguir dando a coñecer este deporte, este fermoso deporte. Xa non solo que quede claro que non solo na temporada de piscina. Pois para o crono nesa calle 3 para o crono nesa calle 3 Arturo Ande do Club Salvamento Vila García cun tempo de 2:27:57. En segunda posición temos a Javier Agrelo Canedo, Club Xisca, cun tempo de 2:31. En terceiro lugar temos pola calle 4 a Cibrán Leal do Club Acuático Umia, cun tempo de 2:32:24. Moi bo tempo para o deportista Javier Agrelo.
contanos un pouco a súa trayectoria, polo que eu sei non é un deportista que este entrenando todos os días. No, a verdad que, bueno, eu falo así porque é compañeiro meu, non? Que, bueno, a verdad que agora cando vamos á universidade, non? Que me vai tocar, por exemplo, a mí o ano que ven. Aí quería chegar eu. Pois é normal, bueno, normal. Moitos deportistas deixan de ir ao seu, como se dice, entrenar no clube, na súa piscina. Entrenar solos é moito máis difícil, non? Entrenar moita autoexixencia, bueno, eso. Vamos a dar a saída a esta serie número 3. Perdón. Sí, a esta serie número 3. Temos na rúa número 1 a Hugo Loureiro, na 2 a Iago Herbón do Club A Estrada, na 3 a Rubén Vidal do Salvar, na 4 a Pablo Negreira do Salvamento Coruña, na 5 a Andrés Carballeda, na 6 a Javiera Agrelo, na 7 a Manuel García e na 8 a Iago Pérez. Sí, tuvemos aí un lapsus antes que que nos pareciu a serie anterior, para nada, perdoade. Bueno, vemos como esta serie xa é algo máis inagualada, non, David? Xa se vai mantendo o ritmo os nadadores. Sí, estáse mantendo bastante o ritmo, pero vemos aí pola calle 3 a Rubén Vidal, que está un pouco a dianteira, pero, bueno, non por moito tempo, porque vemos aí na calle 1 o nadador do Club Acuático Omia, Hugo Loureiro, que xa toma a delanteira, pero, bueno, bastante empatados. Vamos a dar ahora o viraxe. Vemos moi destacado ahora pola calle 8 a Iago Pérez do Cruz Salvamento Sada. Xa vemos aí o que decíamos antes, non, David? Eses pases a mariposa, pase a brazas sin tocar, tocando, que, bueno, cada un ao final elixe a súa mellor opción e a que, bueno, a que máis pongo práctica no estamento. Quería che preguntar eu tamén, ao final quen decide ese pase de obstáculos? Porque estábamos comentando aquí Nuria Maiseo, que eu decíalle que non estaba moi de acordo, Nuria, que o pase de obstáculos o que o dirixe é o entrenador. O entrenador é o que di. Xa, bueno, a verdad que ao final eu creo que o entrenador sempre che dá, por decir así, as bases, non? O que é mellor e o que opina. Pero ao final o que nada é o nadador, é o que se ten que sentir cómodo nesa proba. E ao final é iso, non? Se ti ao final non é a tua mellor proba, nin é o teu, seguramente vai a soltar por ese pasabrazo ou mariposa, non? Pero se xa te queres poñer ao nivel alto nunha proba, a postos de final galega, non? A postos de Campeonato de España, ao final o pase de mariposa eu creo que é indispensable. Na primeira posición a Iago Pérez do Club Salsa con un tempo de 2.28. Na segunda posición pola rúa número 3 a Rubén Vidal do Club Salvamento Salvar e na terceira posición a Andrés Carballeda do Club Salvamento A Estrada. Vamos dar paso á seguinte serie. Segunda das 6 series de absoluto masculino na prova de obstáculos. Nesta serie, perdón, cuarta serie. Nesta cuarta serie participarán pola calle 1 Alejandro Ávalo do Club Salvamento Vila García, pola calle 2 Hugo Martínez e pola calle 3 Joaquín Mouro, ambos do Club Sisca, pola calle 4 Pedro Costa do Club Salvamento Vila García, pola calle 5 Alejandro Piso do Club Acuático Omia, pola calle 6 Alejandro Chacón do Club Salvamento Arteixo, pola calle 7 Anxo Tourís do Club Salvamento Vila García e pola calle 8 Manuel Vilar do Club Acuático Omia. Bueno, xa vemos caras coñecidas de campeonato de España, non, nesta serie. Por unha parte Joaquín Mouro de Sisca do categoría Junior, por outro lado Pedro Costa, un rapaz do Club Salvamento Vila García do ano 2007, que a verdad que está apuntando bastante alto nas probas de obstáculos e na do centro super socorrista. Temos tamén Alejandro Piso, Alejandro Chacón, bueno, isto xa é unha serie de nadadores nacionais, a verdad. Vamos ver ahora o seguinte paso de obstáculos. Temos os nadadores bastante igualados.
Algúns, como falábamos, optando polo pase nado subacuático, outros co batido, outros tocando fondo. Seguen todos mantendo o ritmo. Sí, bueno, nesta serie xa entramos en tempos de cabezas de serie, nesta serie 4, 5 e 6. Se non recordo mal, as cabezas de serie sempre se fan nas últimas 3 series. E xa temos moi destacado o que falamos antes, Pedro Costa con un tempo de 2.6 acreditado. Temos tamén 2.8, 2.10. Os tempos que baixan así de 2.10 xa son tempos de bons resultados a nivel nacional. E xa vemos aí o terceiro pase de Pedro Costa, que xa vai bastante destacado. Eu non sei para que tempo vai ir, vai subir un poquinho o seu tempo, David, pero non vai facer mal tempo para ser unha clasificatoria. Vamos ver agora o último pase de obstáculo. Penso que estará nun tempo en torno a 2.12, 2.13. Veremos en que tempo para o crono. En 2.12.06 para Pedro Costa ese tempo. En segunda posición na calle 3 para o tempo en 2.15 Joaquín Mouro Periscal. En terceira posición na calle 5 con un tempo de 2.16 Alejandro Piso do Club Acuático Umia. Pois bastante bo tempo para ser a clasificatoria, a ver como chegamos ás finales e a ver se eses tempos se melloran nas finales. Sí, é o que decíamos antes, non? Xa entran as cabezas de serie nesta prova. Xa temos aí tempos moi bons como son os de Pedro Costa, que xa como ano 2007 fai un tempo de 2.12 nunha piscina larga. Xa é moi bo tempo. Pasamos á seguinte serie número 5. Pola RON temos a Martín Viña, pola 2 a Martín Tenorio do Umia, pola 3 a Javier Balsa do Salvar, pola 4 a Andri do Salvar, pola 5 a Xoel Teijeiro do Club Acuático Umia, pola 6 a Roy Naranjo do Salvour, pola 7 a Pablo Amado do Sal e pola 8 a Daniel Fernández do Umia. Bueno, acabamos de comprobar que aquí Marcos Souto Veiga do Club Sisca tiña o récord galego dentro o ano 2016 con tempo de 2.12.31 e vemos como Pedro Costa acaba de facer nesa categoría juvenil masculina un tempo de 2.12.06, o que significaría un novo récord galego batido despois de 7 anos, David. Pois moi bo resultado por parte deste deportista. Sí, bueno, ademais batir un récord de fai 7 anos por parte de Marcos xa foi un tempazo para fai 7 anos, que é o que decíamos antes, non? Os tempos van evolucionando, vemos que seguramente sea o récord máis bello que temos a nivel individual. Que bueno, acabas de batir ahora mismo. Bueno, xa vemos por esa calle central destacado o deportista Xoel Teijeiro, seguido moi de cerca por Andrei Skripka do Club Sarmento Arteixo. Estos primeiros deportistas bastante igualados. Últimos 50 metros para eles, que, bueno, xa veñen acreditado con tempo de 2.05 e 2.07, uns tempos maravillosos. Estou vendo un moi bo nado por parte de Xoel, non, David? Sí, estou de acordo, un nado moi continuo, non baixou nada o ritmo en toda a prova, incluso incrementando un pouco. Podemos ver como chegamos a liña de meta, por así decirlo. Vale. Vemos que para o crono nun tempo de 2.08.79, Andrei pola calle 4 para o crono en 2.12.78, en terceiro lugar pola calle 2 con un tempo de 2.16.58 para o tempo Martín Tenorio do Club Acuático Umia.
E bueno, xa está de volta con nós, parece isto un relevo generacional xa. Nuria Rodríguez, presidenta da Ferga. Vamos a ver como vai esta última serie 6. Vamos alá con ela. Nesta serie 6 van a participar pola calle 1 Gabriel Marín do Club Natación e Salvamento a Estrada. Na calle 2 vamos ter a Anxo López do Club Salvamento Acuático Laracha. Pola calle 3, Iago Vicente Ferreira. Na calle 4, Daniel Vicente Ferreira, o Xirmar do Club Salvamento Vila García. Pola calle 5, Ricardo Mouro Peniscal do Club Salvamento e Socorrismo Carballo. Na calle 6, Noel Quiroga do Club Salvamento Ourense. Pola calle 7, Álvaro Hidalgo do Club Sal. E pola calle 8, Samuel Hipólito do Club Salvamento Arteixo. A verdade, Gabriel, que temos 3 deportistas do ano 2007, aínda non está na categoría absoluta, pero xa temos aquí competindo cos junior e cos absolutos como uns máis, non? 3 temos de 2007. Sí, a verdad que temos aí 3 deportistas, Anxo López, que vamos ver pola calle 2, Iago pola calle 3 e Samuel pola calle 8, e vemos que son deportistas que xa se aproximan a eses tempos de 2.10, 2.20 pola parte de Samuel. E vemos que, bueno, estando nunha última serie nun campeonato galego absoluto xa, a verdade é que é moi meritorio para eles, non? Temos aí futuro, entón, aí temos un relevo, como diste, importante xeneracional que veñen pisando forte estos rapaces de 2007 que están competindo con xente de 2000 e que non van deixar mal lugar, non? No, xa temos aí destacado a Daniel Vicente e a Ricardo Mouro, seguido moi de cerca polo seu irmán Iago Vicente, do que falábamos ata agora, e vemos que fan ese segundo pase e vemos que van tocar os 100 metros Daniel Vicente en un 3, Ricardo Mouro un 4 e Iago un 6, tempos que, bueno, xa se aproximan a esa baixada dos 2.10, non? Podemos falar que é unha barreira xa psicológica. Bueno, ti a esta prueba non te gusta moito, entendo que non... Non, a verdad que a prueba de obstáculos non é o meu fuerte, pero bueno, a verdad que por suerte ou por desgracia todas as demás pruebas vai me tocar facer. Non, xa, hoxe tes cantas pruebas vas facer entre o fin de semana, entre relevos individuais e finais? Pola miña parte, igual que, bueno, moitos do meu club e de outros clubes, queremos sumar a maior cantidade de puntos, non? Para facernos con ese campeonato galego. Pola miña parte vou facer 11 probas, non? Probas individuais, probas por aquí, por junior e absoluto. Bueno, esas 11 probas son máis al finais nos que me meta. Gabriel, como te levantas o luns despois de todo esta fin de semana con tantos metros, con tanto estrés, con tanta nivel de activación nestas probas? A verdad que, bueno, bastante cansado. O luns xa sempre ven o baixón, non? Pero sempre comentamos, a todos nos pasa que despois de unha competición faise bastante difícil. Pois nada, finalizamos entón a proba de 200 obstáculos e agora imos empezar a seguinte proba, que supoño que xa irás ti, claro. No, sí, nesta proba 4x50 xa natación con obstáculos, o relevo, xa vamos ter aí a junior femenina preparada. Pois nada, vamos agora co relevos, como estaba a categoría junior, que van disputar, como xa sabemos, 50 metros cada unha, farán o relevo. Bueno, aquí xa é final directa, non, David? Sí, temos aquí as finais directas do 4x50 obstáculos, donde o arbitraxe vai ter que estar moi atento tanto como aos cambios entre unhas deportistas e as outras. É a zona de maior descalificación esta proba. Sí, moitas descalificacións nestas probas non sole haber, porque, bueno, normalmente xa nos cambios máis ou menos onde teñen que fixarse máis os árbitros e, bueno, no paso do obstáculo, non? Despois tampouco é unha proba moi difícil para o equipo arbitral, que, como xa dixemos, é un grande equipo con moita experiencia e, bueno, que esperemos que, volvamos a decir, que non teñan ningún tipo de problema esta fin de semana, non? Agora aquí sí que temos final directa, non, David? Aquí sí vamos ter campeona galega xa. Sí. A primeira medalla que se disputa hoxe en Ourense
vai ser nesta proba no 4x50 obstáculos junior femenino que comezará en breves cando suban ao podio e que temos en principio somente 5 clubes, non? Estos 5 van a subir ao podio, estas 5 primeiras, o pollete para que podamos dar, para que poidan dar os árbitros esa saída. Xa están aí facendo algo de mobilidade articular antes de entrar na agua. É moi chamativo, David, ahora que temos aquí medio momento que ti coñeces máis os deportistas, as súas cousas, que como se pegan os deportistas antes de entrar na auga. Por que esta activación de veña, vamos pegarnos? Eu máis ben que activación muscular para algúns deportistas, sobre todo nos clubs que eu estive, penso que era máis psicolóxica. Vamos dar ahora comezo á proba, vamos ver que acontece neste 4x50 natación con obstáculo junior. Imos ver que o tempo acreditado polo Clube Salvar é de 2 minutos 10 segundos 83 e imos ver que se as chicas deste clube manteñen este tempo e compiten polo ouro ou virá outro club a poder quitarlles este posto. Polo de agora na primeira posta parece que o Clube Salvamento Sasa está aí. Temos bastante igualdade a ver este pase de obstáculo polos dous clubes, Club Sasa, Club Sisca, van bastante igualados, encabeza un pouco o Club Sisca. O Clube Sisca parece que o primeiro en dar o relevo, vamos agora. Vale. O Clube Sisca mantén a posición. Sigue en cabeza ese Club Sisca, pero non se van rendir os do Club Sasa, nin o Vila García, que aí ven. Van os tres en cabezas da proba, temos o Sisca, o Sasa e ven detrás o Vila García. A Estrada tamén me parece que remontando, a ver como se tercia agora o cambio nestos primeiros 100 metros. Vai a terceira deportista do Sisca para auga. Vamos agora a segunda e a terceira, que o Clube Sasa e o Clube Cambio Vila García. bastante asustado por parte do Parece Club que agora Estrada. o primeiro posto está máis definido, pero o segundo e o terceiro están aí disputándose entre Vila García e o Sasa. O que falábamos a continuación antes, o Clube Salvar e a Estrada. falábamos antes, Gabriel Maiseo. Esta proba o que define é o paso de obstáculo. Pode cambiar moitas cousas según ese pase. Non está nada perdido por parte do Vila García nin do Sasa. Ollo final que imos ter, David, aquí o Vila García parece que collo Sisca, están aí disputando esta primeira medalla. Vamos a ver que pasa no paso do último obstáculo. Bueno, a igualdade. Parece que toma un pouco a rienda o Sisca, van chegar as dúas, vai quedar a primeira medalla de ouro para o Clube Sisca, seguido do Clube Vila García e o terceiro, a medalla de bronce para o Club Sasa, a Estrada cuarto e Salvar quinto. Estos son os primeiros medallistas que imos ter pola tarde no podium para entregar esa medalla de campeonas galegas. O Clube Salvamento e Socorrismo de Carballo. Imos agora cos homes, van a empezar os nosos rapaces junior masculino a disputar esta proba. Imos na rúa número 2, na pista 2, o Club Acuático Umia, na pista 3, o Clube Salvamento Vila García, na pista 4, o Clube Salvamento Arteixo, na pista 5, o Clube Salvamento e Socorrismo de Carballo, o Sisca, a Estrada vai na rúa número 6 e na pista número 7, o Club Salvamento Acuático Laracha. Vamos a ver entonces esta segunda medalla que se vai disputar agora, que parece que vamos a entregar ao mediodía. Vamos ver quenes son os primeiros rapaces en levar a medalla de ouro en ser os campeóns galegos deste Campeonato Galego de Augas Pechadas Junior e Absoluto que estamos celebrando en Ourense
o día 18 e 19 de marzo, que estaremos aquí celebrando tamén o Día do Pai, e aquí estaremos con todos os nosos deportistas e disfrutando deste gran deporte que, como nos decía Gabriel, cada día evoluciona máis, temos mellores tempos, mellores e grandes deportistas, e, polo tanto, tamén nesta federación aumentamos significativamente o número de licencias deportivas que se están renovando, que se están facendo nesta tempada 2022-2023. Imos agora a ver se o xuiz Satur dá a saída. Unha das cousas curiosas deste deporte, o deporte tamén da natación, é como os deportistas secan un pouco o tableiro antes de salir, por así decirlo, para evitar resbalóns, vale, para todas as persoas que están vendo streaming e que non sepan porque están aí coas toallas, pois é por eso. Vamos a andar a saída agora. Bueno, pois xa empezan, xa tiraron auga os deportistas do junior masculino, e bueno, polo de agora aínda non é momento para definir as posicións, si van a estar aí competindo. Salvar, Sisca, Umia, Estrada, están aí todos para disputar esta proba. Polo de agora no primeiro relevo non é o primeiro relevo tan significativo, ou si é significativo, David, para o resultado final. Temos o primeiro cambio de deportista bastante asustado por parte do Club Salvar e do Club Sisca. Vemos agora os dous deportistas destes dous clubes facendo o segundo pase do obstáculo. Hai que decir que os dous teñen un tempo acreditado moi parecido, un segundo de diferencia, un 59, un 56, perdón, o Clube Salvar, o Clube Sisca un 57, ven despois o Vila García con un 59 acreditado, a Estrada con 2.04 e a Club Acuático Umia ten 2.05. No paso da proba, David, quen pasou primeiro, quen podemos decir? Podemos seguir vendo como o deportista do Club Sisca adiantase un pouco, vamos a definir neste pase de obstáculos. Siguen os dous moi igualados. Vai depender todo da saída. O Sisca parece que un pouco antes. Pero bueno, vai ser un final apretado, non? Entre o Sisca e o Salvar. Un gran final, dous deportistas, dous nadadores propios dos obstáculos. Vemos como compiten neste último 50. Van a estar aí, os árbitros van ter traballo aí, a ver quen chega antes, menos mal que temos o crono electrónico. Aí van empatados, berrando nas gradas por esta proba. Quen é o primeiro? Bueno, pois o Clube Salvar parece que foi... o Clube Salvar parece que foi o primeiro en tocar esa parede, ese crono electrónico con un 54.39, seguido posteriormente do Club Sisca con un 54.43. O terceiro clasificado pola pista número 2 é o Club Umia, que consigue así a medalla de bronce. Están repartidas as medallas entón entre o Clube Salvar, o Clube Sisca e o Clube Umia neste junior masculino, 4 por 50 metros junior masculino. Vamos agora xa coa presentación, van a estar chegando xa as rapazas absolutas. Junior. Temos aquí a juniors. Vamos a facer ahora o lanzamento de perdón, corda. as rapazas de lanzamento de corda. Vale, podes falar un pouco de que consiste esta proba. Unha delas tírase a auga con a corda hasta a liña do primeiro obstáculo, donde a outra deportista, donde ten que estirar a corda para a deportista que se encontra á altura do pollete. Esta ten que recoller a corda e tirarlla, mentras a deportista que está na auga ten que coller a corda sin soltarse do obstáculo. Unha vez consiguen obter esa corda, a deportista que está fora tira da que está na auga para intentar acadar o mellor tempo posible. Unha proba moi rápida, 20 segundos, ten aquí acreditado o Club Salvamento da Estrada, 23 o Club
Sasa, unha proba demasiado curta, rápida, que temos un relevo de dúas persoas, que unha vai a estar, como diste, na auga e outra vai colocarse para tirar o material, recollelo e volver para atrás. O que é o máis complicado nesta proba, David? O máis complicado, sin ninguna dúbida, é non enrolar a corda. Vale, xa vemos como o equipo técnico está quitando os bandeiríns, vale, para que a corda non quede aí atrapada. Xa están as deportistas preparadas para poder lanzarse. Como ben vos dixen antes, as deportistas que van para a auga transportan esa corda, vale, hasta a liña do obstáculo, hasta que den o pitido de salida. A deportista que se contra arriba non pode empezar a recoller a corda. Hai varias maneiras para recoller esta corda. Podemos ver un lanzamento desde arriba ou desde abaixo, incluso subido á altura do pollete ou desde abaixo. Calquera delas é válida. Vamos ver ahora como se disputan. Os árbitros, temos a Satur dando aí as últimas pinceladas ás deportistas. Supoñemos que están aquí explicando a colocación desta proba, vale, donde a deportista que lanza a corda ten que encontrarse en posición agarrando a corda polo extremo con unha das mans. Bueno, podemos presentalas entón, non? Sí. Temos pola rúa número 1 ao Salvar, pola rúa número 2 ao Club Acuático Umia, pola rúa número 3 ao Club Salvamento Vila García, pola rúa número 4 ao Club Natación e Salvamento A Estrada, pola rúa número 5 ao Club Salvamento Sada, pola rúa número 6 ao Club Salvamento Acuático Laracha e pola rúa número 7 ao Club Salvamento e Socorrismo Carballo. Bueno, vai estar moi disputada esta proba. Dende logo que esta proba a veces dícese que é sorte, parece que non quer ir a corda, ou que, bueno, que a sorte que tenga un equipo, ou que adestra demasiado, non? Ou que adestra non demasiado, sino moito esta proba, e outros, pois, bueno, ou a sorte que pode darlle no teito, na algunha barra da piscina, e, bueno, e teñen aí esos problemas. Aquí sí que pode haber moitas sorpresas esta proba, verdad? Sí, pode haber moitas sorpresas, non? O deportista que máis entrene, obviamente, como con todo, canto máis entrenamento, máis posibilidades vai haber, pero vai haber deportistas que teñan maior destreza e outros que teñan menor destreza, pero como pasa con todas as probas, sí que temos un factor un pouco máis grande desa sorpresa, porque nunca sabemos o que vai acontecer nesta proba. Aquí como adestrador, a quen se pon? A quen se escolle? Por peso, por rapidez, por forza? Que ti que escollerías se foras adestrador agora? Eu, se fora adestrador, o que máis maña teña coa corda vai ser o que estea fora, pese máis ou pese menos, porque o máis importante é que chegue ao final. Vamos dar comezo agora a esta proba. Xa están as deportistas tirándose a auga. O problema tamén é os nudos, que non se fagan nudos, nos na corda e nada, que moitas veces pasa que a hora de estirar a corda tamén, como podemos ver agora pola rúa número 7, que empezan a vir os nudos na corda, temos que pararnos aí a estiralos. E, bueno, tamén exixe moita tranquilidade nesta proba para non a capacidade psicolóxica de non ter moito nerviosismo, enrolar a corda mal, e cando te salma a primeira, despois a segunda, parece que o factor psicolóxico tamén vai ser moi importante. Para min o máis importante nesta proba é nunca darse por vencido. Bueno, como en todas, non? Eso en todo deporte, que non se dé por vencido a ninguén, pero tes razón que a veces, porque temos un tempo límite, non? Sí, temos un tempo, non estou agora seguro se son 45 segundos ou un minuto, penso que son 45 segundos. Dentro deses 45 segundos podemos realizar o máximo número de lanzamentos. Vamos dar agora comezo á proba, xa están os deportistas e as deportistas preparadas. A verdade, empezan a rolar a corda todas as deportistas, aquí non se sabe quen vai primeiro nin quen vai segundo, pero parece que o Sisca tira, lanza e a corda é o que deixemos antes, non?
agora ten un segundo lanzamento, ningunha das deportistas logra coller a corda, co que dixemos no teito da piscina. Agora vai outra vez o Siscas, que se volve a enrolar, non encontran ninguén a súa deportista para facer o relevo. E a rúa 2, parece que aí o Clube Umia consigue este campeonato galego nesta proba cun tempo de 37 segundos e 49. Parece que hoxe costoulle aos deportistas esta proba da corda, David. Somente temos nestes intres, somente temos unha medalla, a medalla de ouro do Club Umia con 37 segundos e 49 décimas. Bueno, esta a verdade que é un pouco frustrante cando ves que non das, xa a terceira dis, veña. O que pasa é que, bueno, aquí neste caso pasou ya todas igual, entón parece que, bueno, non é tanta a perda, non? É o que falábamos, estou seguro de que calquera destes deportistas das que lanzaron a corda nos entrenamentos lograron que esa corda chegara a deportista. Que o que pasa que aquí en competición temos os nervios, temos o factor do público, sempre vamos a estar máis nerviosos, sempre nos vai a costar moito máis. Pois sí, a verdade é que repartiremos solamente unha medalla nesta proba na categoría junior femenino. Imos agora cos homes, a ver estos chicos junior masculino que van disputar a mesma proba, senón corren a mesma sorte que as mulleres e podemos ter algunha medalla máis. Así que estará cun tempo acreditado de 16 segundos o Clube Salvamento Sisca de Carballo e o Umia con 18 son os que teñen mellor tempo acreditado. E se os presentamos, temos pola pista número 1 o Club Salvamento Acuático Laracha, na pista 2 o Clube Natación e Salvamento Astrada, na pista 3 o Club Salvamento Vila García, na 4 o Sisca, na 5 o Clube Umia, na 6 o Salvamento Arteixo e por último na pista número 7 o Clube Sasa. Están preparando xa o material para poder comenzar a proba e que o equipo arbitral recolle os datos dos deportistas que van a competir. O récord galego desta proba na categoría junior masculina está en 13 segundos 29 centésimas de Samuel Fraga e Abel Prego en Caldas o 11 de febreiro do 2012. Pois si, agora aquí temos o noso compañeiro comentarista, deportista de todo, a Gabriel Rodríguez Colferai, o temos na pista número 4 para disputar esta prueba. A verdade que como falamos tanto ti como eu con el antes, que son moitas probas as que fai durante toda a fin de semana. Eu lle preguntaba, pero como te despertas o luns? Dicía, bueno, pois de baixón xa, non? É que son moitas probas, moito nivel de activación, moito estrés, bueno, ti sabes tamén o que significa todo isto. Sí, desde logo, sobre todo estes campeonatos, tanto a nivel galego como a nivel nacional, son bastante complexos porque o tempo non está predisposto para en 2 días facer 6 probas, os relevos, agora temos o factor das finales. É moita carga que se lle mete ao corpo en 4 xornadas en 2 días. Bueno, pois xa están os rapaces na auga. E como decíamos, están aí os deportistas para, en este caso, a ver si somos capaces de poder conseguir que os clubes leven as medallas propostas. Os deportistas aí dando as indicacións. Aquí se pode coller co pé tamén, cas más, a corda... Sí, quería comentarlo antes na serie anterior, que algunha das rapazas, de feito a deportista do Club Umia, logrou conseguir a corda collendo cos pés. Dá comenzo a proba, vemos como os deportistas recollen a corda, cada un dun xeito diferente. Primeiro lanzamento vai ser por parte de Gabriel, lanzando a corda, a ver se o deportista sí parece que sí, que xa temos medalla de ouro, se non hai descalificacións. Na pista número 4
con 16 segundos 91. Na pista número 5, Clube Umia, medalla de plata. E na pista número 6, o Clube... Na pista número 3, terceiro posto, pista número 6, perdón, temos ao Club Salvar. Bueno, pois aquí sí que foron... Chegou a corda, non? Aquí parece que disputamos toda a proba, exceptuando... Ese último intento non faltou nada. Pois na cuarta posición quedou o Club Sal. Recordamos que Sisca, Umia, Salvar e Sal foron os que puntuaron nesta proba de relevos. Pois con isto finalizamos xa os relevos junior desta parte. A continuación xa vamos a empezar ca proba 100 metros socorrista. As chicas e os rapaces van a facer esta proba e mentres que non empeza o equipo técnico, os colaboradores, aos que hai que agradecer a súa disposición, quitarán obstáculos e todo o material que estorba para a seguinte proba, que son os 100 metros socorrista. Mentras que facemos todo este manexo de material, vamos uns minutos á publicidade. Me llamo Breogán y voy en busca de tesoros. Este fin de semana vamos a Ourense. Mis padres están muy ilusionados. Yo solo pienso en mi tesoro. Abre bien los ojos en Ourense, Breogán. Sus gentes. Descubre sus caminos. En Ourense tus manos te traerán el calor a través del agua. Déjate llevar en Ourense, Breogán. Encontraré mi tesoro. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y voy en busca de un tesoro. Descubre sus caminos. Sus pistas. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y tengo un nuevo tesoro. Ourense. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. Te dijeron que para calmar la sed, lo mejor era el agua. Pero nadie te habló de qué hacer con la sed de vida. Del agua que vuela con toda la calma. El agua que se escurre entre los dedos y te activa la sonrisa.
agua que sí es calma. Que te roza y se queda cerca de ti para siempre. El agua que te trae al lugar donde nace la vida buena. Y lo que se calma eres tú. Ourense, el camino entre aguas. Me llamo Breogán y voy en busca de tesoros. Este fin de semana vamos a Ourense. Mis padres están muy ilusionados. Yo solo pienso en mi tesoro. Abre bien los ojos en Ourense, Breogán. Sus gentes. Descubre sus caminos. En Ourense tus manos te traerán el calor a través del agua. Déjate llevar en Ourense, Breogán. Xa estamos aquí de volta coa proba de 100 socorristas, xa están as deportistas colocando as aletas na silla. Vamos a dar comenzo con esta primeira serie donde temos estas tres primeiras competidoras. Pola rúa número 3, Antía Pose Pérez do Club Salvamento Arteixo. Pola rúa número 4, a Noa San de Trillo do Club Salvamento Sada. E pola pista número 5, a Joana Fernández Gómez do Club Salvar. Esta primeira proba que vamos agora, esta primeira serie da proba de 100 metros socorrista, que só temos as primeiras tres deportistas, bueno, pero con un tempo acreditado máis ou menos de sobre un 17, que van a empezar agora. Nada, isto foi moi rápido, esta paradiña que se fixo para quitar os obstáculos, e agora vamos a empezar con probas que xa vamos disputar, que si teñen máis dificultade para os xuíces da proba, non, David? Sí, porque nesta proba temos diferentes aspectos técnicos, xa temos máis material auxiliar como serían as aletas, material de rescate como sería o floppy, e tamén temos os muñecos. Neste caso están do outro lado da piscina, porque como xa sabedes é unha piscina de 50 metros, donde os colaboradores están aguantando deles para que o deportista toque na parede e poida coller o muñeco. Explicando así un pouco a proba, o deportista salta desde o pollete, desde o trampolín, co floppy, ben sexa amarrado á espalda ou pousado no chan. Ten que facer un nado de 50 metros, ten que tocar a parede antes de coller o muñeco, ten que cinchar o muñeco antes dos 10 metros e regresar hasta a parrilla de salida. Pois parece que temos unha baixa nesta proba, David. Sí, podemos ver que na pista número 5 a deportista Joana Fernández non está por aí. Bueno, pois competirán Antía e Noa para poder clasificarse para as finais da tarde. Podemos aproveitar este intre para agradecer ao Club Salvor, como sempre, a súa colaboración no Campeonato Galego de Inverno de Augas Pechadas, porque é un luxo ter unha piscina de 50, poder vir a competir a unha piscina de 50 a un Campeonato Galego, como xa dixemos, pois con streaming, con crono electrónico. A verdade é que isto é o que permite que o deporte avance, que os tempos melloren, e, bueno, por lo tanto, agradecer tanto o Concello de Ourense como o Clube Salvor, no seu presidente José Manuel Paredes,
na adestradora Marta Estevez, toda a implicación que teñen sempre neste campeonato galego que disfrutamos nunha piscina de 50. Bueno, xa están as nadadoras da primeira serie na auga. Vemos como as dúas deportistas xa se están achegando aos 5 metros á zona do boneco. Primeiro contacto co boneco. Bueno, ahora a dificultade, non? A veces o cinchar a primeira é o importante, non, David? Sí, ten a súa complexidade, porque hai que ter o boneco moi ben controlado. Xa imos ver ao longo das series que todos os deportistas, cada un ten o seu método, uns levan o floppy un pouco máis aproximado, uns un pouco máis lonxe, cada un opta pola súa maneira. O peor desta proba, sen duda, falando desta parte do deportista, son os últimos 15 metros. Eses últimos 15 metros son de dolor. Bueno, pois parece que o tempo acreditado van a baixalo tanto as dúas deportistas que estaban en 1:17 e 1:18, están agora, bueno, en 1:12 e 1:17, polo tanto, a deportista da pista número 4, que era Noa do Club Sasa, baixou bastantes segundos nesta piscina de 50, nesta xornada matinal do día 18 de marzo de 2023. Vamos agora á seguinte serie, vamos presentar a todas as deportistas que van a participar. Temos pola rúa número 1 a María García Rodríguez do Club Salvamento Sada, pola 2 a Lola Xiao Gómez do Salvar, pola 3 a Katia Porto da Estrada, pola 4 a Enia Rumbo do Sasa, pola 5 a Lucía Díaz do Sasa, pola 6 a Marta Lasarte do Sasa e pola rúa número 7 a Fátima Lema do Club Salvamento Arteixo. Van a disputar as 8 rapazas os postos para a clasificación das finais que veremos pola tarde. Viviremos unha xornada importante pola tarde xa, disputando todas as medallas individuais desta primeira xornada do Campeonato de Salamento de Augas Pechadas. Vemos como están as deportistas aí colocando material. Nesta serie algunhas optan por deixar o floppy pousado no chan, mentras que outras o levan atrás. Bueno, aquí os tempos que acreditan, David, están entre 1:16 e 1:17, están todas prácticamente no mesmo tempo. Entre a primeira e a última acreditada hai un segundo de diferencia, polo tanto vamos ver unha proba bastante igualada, ou eso esperamos, ou parece que os datos dignos eso, non? Sí, ao facer este tipo de series tamén hai que ter en conta que para optar aos postos da final hai que ter en conta, porque como vimos na serie anterior, unha destas rapazas baixou o seu tempo 6 segundos. Sempre son cousas que hai que ter en conta para facer os cálculos que botan os deportistas para saber se chegan á final antes de ver os listaxes. Cando ti competías, facedes moitas contas aí nas gradas mentras están os demais competindo, mentras estades vendo como deportista, ou solo os adestradores son os que botan as contas? Os deportistas son os que máis contas botan. Os adestradores ao final, co número total de deportistas, é un club grande, é moi difícil estar botando todas esas contas. O deportista intenta enterarse polo tempo, preguntándolle ao entrenador, vendo de que chegou unha serie, mirando as outras series. Non só é fago a proba e acabo. Bueno, pois vemos a proba, David, vemos a proba que están, como falábamos, bastante igualadas. A primeira, a segunda, a terceira, todas parece que están aquí na pista 1, na pista 3, na pista 5, parece que estaban igualadas, perdón, a 4 e a 5 están aí. Van a chegar, parece que entre a pista 4 e a 1 vai chegar, pois a pista 4, a 5 e a 1 son as 3 primeiras clasificadas nesta segunda serie. As 3 do Club Sasa, Enia, Lucía, María, as 3 do Club Sasa son as que mellores tempos conseguiron, baixando 2 segundos a súa acreditación.
E, bueno, terán que esperar o que faga o resto da xornada, non? E o que falábamos antes, a deportista da outra serie obtivo un mellor tempo, polo tanto na clasificación está un posto por arriba ca calquera destas deportistas que traían un tempo máis baixo. Bueno, pois estas son as contas que están facendo os adestradores agora nas gradas, non? Imos agora a presentar a serie número 3. Empezamos na rúa número 1, Elsa Cabezas, do Club Salvamento Sasa. Na rúa número 2, Andrea Iris, do Sisca. Na 3, Mara Puñal, do Club Salvamento Laracha. Na rúa 4, Antía Martínez, outra que debuta co Clube Corsal da Coruña. Na 5, Irene Cabanas Chedas, do Club Salvamento Astrada. Na rúa 6, Carolina Cascón, de Vilagarcía. E na 7, Irene Ferreira Rabuñal, do Clube Salvar. Van todas un tempo entre un 14 e un 15. E imos, por tanto, a ver tamén outra proba que parece ou semella que vai ser bastante igualada polas nosas deportistas. Están preparadas xa nos seus postos para que o xuiz dé a salida cando lle permita o xuiz axunto. As deportistas a auga, empezan a nadar. Aí te tanteas, non? Cada lado, como faz, David, como deportista? Aquí, como deportista, hai que intentar aguantar o máximo tempo, ese ritmo. Xa podemos ver que algunhas optan polo buceo de cara preto da superficie, outras porque se buceamos un pouco máis abaixo o floppy está nos frenando, e outras decántanse por ese nado. Vemos a aproximación. Moi bon ganche por parte de Antía, deportista do Corsal, pola parte de deportista do Vilagarcía e da Estrada. Están as tres aí debutando esa primeira posición nesta serie. Ora ben a parte da resistencia de aguantar aí co boneco. Irene Antía, pero tamén ven por aquí tanto Carolina como Andrea Iris están aí intentando conseguir a clasificación para pola tarde. Parece que Antía vai chegar primeira, segunda, pero non chega na pista número 6 Carolina cun tempo de 1:12:18 décimas. Na segunda posición, Andrea Iris, que trae o boneco do revés. E na terceira posición temos a Antía Martínez do Salvamento Coruña. Pois agora a espera da confirmación e das descalificacións que os árbitros teñan en conta, buscarán esa clasificación final de pola tarde. Aquí parece que as descalificacións, David, xa poden ser máis que na proba anterior, non? Sí, ao final da proba do 200 obstáculos, o 4x50, solo o requisito é pasar por debaixo do obstáculo, sino as salidas anticipadas, como en todas as probas, e incluso temos os cambios no 4x50, pero nada máis que eso. Temos agora a seguinte remesa preparada. Bueno, aquí empezamos a ter deportistas pois de selección galega, selección española, e podemos ter nesta serie 4, vamos ter grandes deportistas que acreditan un tempo de 1:0, como el Lara López, laureada en moitas ocasións, e que vai competir pola pista 4. Vai estar tamén unha promesa do salvamento que xa é casi deixar de ser promesa, Lidia Boi. Estas son as deportistas que teñen mellores tempos acreditados. Así que presentamos a serie número 4, David. Na rúa número 1 a Laura Miras do Umia, na 2 a Maia Vidal do Sasa, na 3 a Sara Cortizo do Sasa, na 4 a Lara López do Sasa, na 5 a Lidia Boi do Umia, a Aroa Suárez pola pista 6 do Club Vilagarcía, na 7 a Lucía Añón do Sal e no 8 a Arancha Santas. Van as 8 deportistas, cada unha pola súa rúa, a empezar a proba.
Así que aquí xa temos o pitido de preparados, deportistas nerviosas, preparadas para sair. Os momentos tensos estes de estar encima do pollete. Salen as deportistas. Vale, vemos como a maioría decántanse por ese buceo, pola parte. Facemos aí unhas respiracións. Bueno, pois o que falamos, a deportista Lidia Boi aquí en cabeza a proba, seguida de Lara, por eso xa non é unha promesa, xa compite cas maiores, non? Van aí, están aí as dúas. Vamos ver o clicaxe ese que ao final en moitas ocasións é o que decide esa prova. Clicaxe rápido. Incluso esas descalificacións. Están aí as dúas. Están as dúas moi igualadas. Parece que empeza a tomar un pouco a cabeza Lara López do Sasa. Bueno, pero están aí moi igualadas, pensando que ademais Lidia é do ano 2008 e Lara é 2002, é unha experiencia máis experiencia Lara que a Lidia, e Lidia vai converterse nunha grande, non? Que xa prácticamente xa o é. E logo non falamos de Laura Mirás do Clube Umia, unha rapaza que leva moitos anos neste clube, neste deporte, e que sigue aí competindo, e que a verdade é unha deportista para admirar, porque, bueno, non deixa o deporte como moitos cando vai á universidade e sigue adiante. Conta, David. Creo que, se non me equivoco, podemos ver un que se batiu este récord de descenso corrista. Parece que está aquí co tempo, vámoslo comprobar, do ano pasado de categoría juvenil, isto é junior. Momento. Bueno, o tempo que fixo moi bo tempo é un 03.24, cando xa tiña acreditado un 01.09. Aquí as deportistas, bueno, non dan todo porque deixan algo para a tarde, non, David? Van a volver a competir nesta proba, e a mellor algunhas non chegan ao seu 100%, non? Sí, a ver se pola tarde podemos mellorar un pouco eses tempos, que ao final o que buscan ahora é un pouco tanteo desas 8 prazas do que sería a final, e desde aí intentar mellorar os tempos na final para poder conseguir esa medalla e conseguir ser campeón ou campeona desta prova ou deste campeonato. Pois vamos con outras grandes, con unha grande como é Noelia, vamos con outra que foi grande, que é grande, que é Inés Barbeito, e presentamos a serie número 5. Na pista número 1 vai Carolina Baliño do Club Natación e Salvamento a Estrada, Paula Ferradás do Club Sisca na dúas, e na rúa número 4 vai Noelia Loureiro do Club Salvamento Acuático Laracha, Inés Barbeito Gende, outra da selección nacional, do Club Acuático Umia, disputará a proba na rúa 5, na 6 Nerea Mayo do Club Salvamento Laracha, a Ainoa na pista 7 do Club Acuático Umia e Andrea García do Vila García na pista número 8. Aquí Noelia ten un minuto acreditado. Noelia, outra grande deportista da selección galega e selección española, vai disputar esta proba, xa vai coller o manequí. Vamos Noelia, vamos Inés, van a estar aí as dúas. Algo clicaxe por parte de Inés Barbeito. Van as dúas moi igualadas, unha mirando para outra, para non perderse. Parece que están aí bastante empatadas, e tamén ven aquí a deportista do Clube de a Estrada, Carolina Baliño, que aínda que categorías máis inferiores está aí disputando e quedando aí de terceira. A primeira que tocou foi Inés, posteriormente Noelia e Carolina, que participou o ano pasado coa selección galega no Campeonato de España de Comunidades Autónomas.
un tempo acreditado de un 3.66. E vamos agora a presentar a serie número 6, a última serie desta proba 100 metros socorrista. David, cando queiras empezamos a presentalas. Xa vemos como empezan a prepararse as deportistas, a coller o material. Temos pola rúa número 1 a Mariña Ribadulla, que compite no Salvamento Coruña. Pola 2 a Celia Lima do Umia. Pola 3 a Ana Aval, unha gran deportista do Club Acuático Umia. Pola 5 a Andrea Goimil do Sisca. Pola 6 a Sara García Varela do Sisca. Pola 7 a Lucía Barcia do Salvar. E pola 8 a Paula Fariña do Umia. Bueno, botamos de menos aí na pista número 4 que irá a Valeira, a Antía García, a mellor deportista que tivo Galicia en salvamento e que ten Galicia en salvamento, en número de medallas, récords internacionais, nacionais, galegos. Esta grande deportista, pois hoxe por diferentes razóns non pode estar aquí disfrutando deste deporte con nós. Bueno, pois vamos ver que pasa, David, nesta última serie. As deportistas xa suben ao pollete, colocan o floppy cada unha de diferente maneira, como se sexa máis cómodo para a proba. E o xuiz de saídas, Satur Cuñao, vai dar en breve comezo a esta proba. Bueno, pois xa están as deportistas na auga. E aquí, bueno, os tempos tamén están bastante igualados. Andrea Goimil parece que a que ten mellor tempo acreditado, seguido de Ana Aval con un 0.3 e un 0.4. Imos ver o tempo que fan para a clasificación pola tarde das finais que se disputarán nesta piscina. Dúas deportistas, as dúas en cabeza de serie moi igualadas. Parece que se adianta un pouco a Naval, pero bueno, o resto desta serie non se queda moi atrás. Outra deportista veterana absoluta do ano 98 que está a disputar ese primeiro lugar con Andrea Goimil do ano 2006. A Andrea chega de primeira con un tempo de un 0.488 e seguida de Ana Val con un tempo de un 0.491. En terceira posición temos a deportista a Celia Lima, non? Do Club Umia, a terceira que toca, pero agora é os tempos os que van marcar as finais A e as finais B, que en breve a Secretaría de Competición farán a chegar para poder ter as series da tarde e poder comunicar esas finais que imos ter, donde aí sí que vamos competir, ou iban competir, mellor dito, por esas medallas de ouro, prata e bronce, por ese campeonato galego a nivel individual nesta proba. Bueno, pois agora empezan os homes, David, vamos con eles. Vamos á primeira serie, que como todas as primeiras teñen somente 3 deportistas. En este caso un da casa, o do Salvour, o Álvaro Iglesias. Na pista número 2 temos a Tomás Beira do Club Sasa. E por último na pista número 5 a Asier Ramos do Club Acuático Umia. Acreditados teñen un tempo de un 0.9, tanto Tomás como Asier, e Álvaro de un tempo de un 12. Van a empezar en canto o comité arbitral de a salida. E bueno, aquí os tres deportistas que temos son do ano 2000, bueno, uno do 2005, outro do 2006, cada competindo aquí nesta categoría junior e absoluta. Bueno, o primeiro parece que as primeiras brazadas de tanteo, e xa hai
non podemos decir que xa un que vaya en cabeza moi claro, non, David? Sí, podemos ver como o deportista do Umia vai un pouco máis adiantado, pero vamos a decidir ahora nese enganche do Boneco. O enganche de Boneco é vital nesta proba, non? Para definir un pouco... Sí, parece casi... que o Salvour lle costa agora, parece que xa clicou o floppy. Aí vai o deportista Asier do Clube Umia, parece que colle unhas brazadas de adelanto, pero aí está Tomás Dosasa intentando acadar esa primeira posición e parece que está collendo. A ver aí a final como chegan, quen chega antes, pois Asier cun tempo de 1:05.81, seguido de o deportista Tomás con 1:06.40 e por último Álvaro con un tempo de 1:12.79. Esta é a primeira serie onde o mellor deportista obtuvo un tempo de 1:05.81. Vamos a ver as seguintes series, se non hai descalificacións por parte dos árbitros, que iso tamén vai influir despois a hora de facer as finais da tarde. Preparándose aí os socorristas da segunda serie. Bueno, xa vemos aí un pouco os deportistas de segunda serie, non? Vamos con eles, imos presentalos que xa están aí para dar comezo na saída. Temos pola rúa número 1 a Alejandro Avalo do Club Salvamento Vila García, pola rúa número 2 a Martín Viñas Morís do Club Salvamento Arteixo, pola 3 a Arturo Ande Gabriel do Club Salvamento Vila García, pola 4 a Hugo Martínez Suárez do Club Salvamento e Socorrismo Carballo, pola 5 a Iago Vicente Ferreira do Club Salvamento Vila García, pola 6 a Fabián Varela Pena do Club Salvamento e Socorrismo Carballo e pola 7 a Froilán Pensado García do Club Salvamento Acuático Laracha. Bueno, aí Hugo e Iago teñen os mellores tempos acreditados en 1:05. Bueno, temos a todos os deportistas xa preparados para subir. Parece que hai un problema a nivel arbitral que están deliberando os xuíces, pero bueno, imos vendo, David, que máis ou menos todos os deportistas teñen a mesma idade, todos entre 2005 e 2007, deportistas algúns que xa levan moitos anos con nós, bueno, grandes e con grande futuro, non? A ver se damos ahora comezo. Parece que o equipo arbitral xa volve aos seus sitios. Damos a saída a esta serie número 2 da proba 100 metros socorrista absoluto masculino. Está todo preparado, os árbitros dando os oks. Deportistas listos. Momento intenso de silencio por parte da grada, por parte dos deportistas. Bueno, momento de que entran na auga e a ver que fan estos deportistas, tempo que fan, que acrediten, van a estar aí Iago, Hugo, Fabián, Froilán, Alejandro, Martín e Arturo van disputar. Parece que o primeiro aí Martín vai lixeiramente adiantado. Vai Martín aí adiantado a coller o manequí. Xa o colle Hugo, xa o colle Iago. Xa teñen todos o manequí e xa... Con enganche por parte de todos os deportistas desta serie. Notase que hai traballo por detrás desto durante os entrenamentos. A importancia, como falábamos antes, do enganche. Parece que na calle número 2 que vai Martín parece que adiantase a todos. Veñen detrás tanto Hugo como Daniel, intentando coller o deportista da pista número 2 que chega de primeiro cun tempo de 1:02, 1:03 e 1:05 son as marcas dos tres primeiros que están nesta serie. Un
Primeira posición por parte de Martín do Salvar, segunda posición por parte de Hugo do Sisca e terceira posición por parte de Fabián do Sisca. Parece que todo foi correcto, os árbitros xa mandan salir aos deportistas, porque como funciona iso, Nuria, do arbitraxe? Bueno, os árbitros agora, unha vez que fai a proba e que ven algo que pode estar mal, fa unha reunión, ou se alguén ve algunha descalificación, teñen que comunicar pois esa descalificación ao deportista. Tamén hai que decir que o árbitro ten que velo moi claro a descalificación para que o xuíz adxunto poida ratificar esta mesma, non? Vamos agora coa serie número 3. Pola rúa número 1 temos a Óscar Cabrejo do Club Salvamento Arteixo, pola 2 a Roy Loureiro da Club Salvamento a Estrada, pola 3 a Samuel Hipólito do Salvamento Arteixo, pola 4 a Abel González do Club Acuático Umia, pola 5 a Gabriel Marín do Club Natación e Salvamento a Estrada, pola 6 a Alejandro Chacón do Salvamento Arteixo, pola 7 a Francisco Velo do Salvamento Arteixo e pola 8 a Xoel Teijeiro do Club Acuático Umia. Pois o tempo que están acreditando é un 0,4. O tempo que acreditan estes deportistas é dunha media de un 0,4 máis ou menos. E va a ver, polo que estamos vendo, o sea, polo que podemos comprobar nos tempos, que pode haber tamén moito empate, moita emoción ata o final para conseguir esos postos nas finais da tarde. Temos a Francisco Velo, temos a Alejandro Chacón, a Gabriel Marín, a Abel González, Samuel Hipólito, Roy, Óscar e Xoel, que están disputando aquí esta proba. Por de agora non temos a ninguén moi destacado. Parece que Chacón é o que colle primeiro o manequí. Moi bo enganche. Moi bo enganche por parte del, parece que vai en cabeza de serie. Temos os deportistas das 4 primeiras calles moi igualados, parece que se adianta un pouco Roy da Estrada. E agora vai ser unha loita de resistencia. A ver quen consigue aguantar aí ese ritmo. Sí, porque os 4 primeiros van moi igualados. Aí temos ao final rúa pista número 1 a Óscar, que parece que chega con un 0,3. Na pista número 3 a Samuel e na 6 a Chacón, que ten un tempo de un 0,3, pero vemos que entre o primeiro e o terceiro hai 24 centésimas. Está aí igualado como se preveía, non? Un 0,3 para Óscar Cabrejo. E agora vamos a empezar xa ca serie número 4. Xa están os deportistas preparados para poder competir e disputar esta proba. Vamos ter, David, presentamos a estos grandes deportistas. Serie 4, na rúa número 1 temos a Rodrigo Rodríguez do Club Salvar, na rúa número 2 a Miguel Fariña do Club Acuático Umia, na 3 a Manuel García do Club Salvamento e Socorrismo Carballo, na 4 Alejandro Piso do Club Acuático Umia, na 5 a Anxo López do Club Salvamento Acuático Laracha, na 6 a Martiño Merlín Mosquera do Club Acuático Umia, na 7 a Manuel Mayo do Club a Estrada e na 8 temos a Daniel Andújar do Club Acuático Umia. Bueno, pois o mellor tempo acreditado é de Alejandro Piso Señorán con 57 segundos e lle sigue moi de cerca Anxo López con 59, pensando en que Anxo aínda é juvenil e está aquí disputando este campeonato junior e absoluto e ten un tempo acreditado de 59 segundos 22 centésimas. Vamos a ver que vai ocurrir aquí. Dous moi grandes deportistas deste deporte que van agora a disputar nesta serie.
Xa están os deportistas na auga. Vamos a ver que ocurre nesta proba, nesta serie clasificatoria. Parece que Alejandro Piso e Anxo están aí os dous encabezando a proba. Alejandro Piso aguanta aí un pouco máis. Parece que Piso vai un poquinho máis adiantado. Parece que Anxo se lle rolou un pouco ese boneco. Alejandro Piso al primeiro, moi bonado, moi boa transición con este boneco. A verdade é que sí, que fixo aí, parece que Anxo lle costou un pouco máis, parece que perdeu un pouco de tempo o no enganche do manequí, non? Ale Piso, un grande deportista, vai chegar de primeiro sen problemas. Vamos ver a ver se consigue bater a súa mellor marca. Bueno, parece que chega como medio descansado, non? Con un 58-55, un minuto para Anxo, un 0-2 para Hipólito. Hai que guardar algo para pola tarde tamén. Sí, hai que guardar forzas. 58-55 é o que marcou Alejandro Piso Señorán do Clube Umia. Un 0-0 para 50 para Anxo, que fixeron uns bons tempos de cara ás clasificacións. Hai que pensar que Anxo é futuro, ainda é juvenil, disfrutamos o ano pasado con el no Campeonato de España de Autonomías na categoría cadete, e agora nesta tempada 2022-23 compite categoría juvenil e bueno, disputando tamén este campeonato junior e absoluto, e facendo ben, estando aí cos mellores. Imos agora ca serie número 5. David, presentamos aí os grandes. Serie número 5, na primeira posición temos a Javier Balsa do Club Arteixo, na segunda a Carlos Montagut do Club Acuático Umia, na terceira Iago Pérez do Club Salvamento Sada, na quinta Joaquín Mouro Periscal do Club Sisca, na sexta a Manuel Vilar do Umia, na sétima a Hugo Loureiro do Umia e na oitava a Javier Mayo da Estrada. Xa deron o pitido de subirse aos polletes, están os deportistas acabando de prepararse e vamos a comenzar esta proba. Bueno, aquí Joaquín leva un tempo acreditado de 58-68, Joaquín Mouro do Clube Sisca, que bueno, está en grupos de seguimento en Federación Española, outro futuro deportista absoluto, xa futuro, xa está, bueno, codeándose cos mellores, e xa están en auga. Imos ver o que acontece agora nesta proba. Parece que xa colle lixeira ventaxa Joaquín na pista número 5. Decántase polo nado en vez de buceo. Vemos como chegan bastante igualados todo a línea dos 10 metros antes do boneco. A ver como van esas recollidas. Está Iago do Sasa, que parece que perde aí un pelín de tempo, pero que engancha por fin o manequí. E xa en la segunda posición. Parece que Ricardo vai bastante tranquilo, vai estar aí Iago e Ricardo na primeira posición nesta serie. Van un tempo bastante bo, e aí os dous primeiros moi destacados con respecto do resto. Chegará Joaquín nun tempo de 58-41 e posteriormente Iago do Clube Sasa con 59-20. O mellor tempo polo de agora acreditado conseguido por Joaquín Mouro con 58-41, seguido de Alejandro Piso de 58-55. Están aí os dous conseguindo as mellores marcas polo de agora nesta proba, a falta da última serie, que se nos la presentas, David. Vamos coa serie número 6. Serie 6. Temos na rúa número 1 a Álvaro Hidalgo do Club Salvamento Acuático Laracha. Na 2, Roy Naranjo do Club Salvamento Ourense. Na 3, Constantino Carballeda do Club Salvamento A Estrada. Na 4, a Gabriel Rodríguez do Club Salvamento Carballo. Na 5, a Pablo Amado do Club Salvamento Laracha.
Na 6, a Daniel Vicente, do Club Salvamento Vilagarcía. Na 7, a David Fraga, do Club Salvamento Laracha. E na 8, a Miguel Sánchez, do Club Acuático Umia. Bueno, pois aí vai o noso compañeiro Gabriel, que na pista número 4 empeza a segunda proba para él de hoxe, desta xornada, deste campeonato. Está ao lado dos grandes deportistas como Pablo, como Daniel, como Roy, como Tino Carballeda, David Fraga e Miguel Sánchez. Cando volva a pasar por aquí Gabriel outra vez, podemos preguntar a que se debe eses golpes que realizan os deportistas, porque como podedes observar é un dos deportistas que lle gusta. Xa están subidos a pollete. Algúns deportistas necesitan axuda debido á complexidade de subir con ese tipo de aletas. Son aletas moi pesadas, os polletes resbalan. Todos preparados. Estou casi máis nervioso que eles. Iba a te dicir eu que pensa o deportista aí arriba, non? O nervioso que pode estar agora de sobre todo as finais, as series clasificatorias tamén, pero aí vemos que aquí xa se produce un buceo, que xa os mellores van buceando prácticamente toda a piscina con aletas, e hasta aí tanto Gabriel como Pablo Amado fixeron todo os primeiros 50 metros buceando. Xa engancharon o manequí e aí van a estar aí Pablo e Gabriel buscando ese tempo que lle dé a clasificación para a final da tarde. Están aí moi igualados, David. Hai que ter cuidado porque normalmente nestas probas sempre se respira para o mesmo lado e poden adiantar os deportistas pola pista do lado. Pero cuidado con Tino, que vai de terceiro aí. Parece que Gabriel, posteriormente Pablo e Tino Carballeda son esos os primeiros clasificados, cun tempo de 57-23, 57-30 e 58-53. Hai que ter en conta que para a realización destas series os deportistas tamén teñen que intentar tantear e intentar dosificar un pouco, xa que son moitas probas ao largo do día, hai que chegar ás finales de pola tarde, pero tampouco se poden relaxar. Bueno, pois finalizamos xa a proba de 100 metros manequí socorrista, e vamos agora co remolque de manequí absolutos 50 metros, que nesta piscina é un largo rápido o que se vai vivir agora nesta proba. Mentras se están preparando os árbitros e cambiando de sitio, pois volvemos á publicidade. Te dijeron que para calmar la sed lo mejor era el agua. Pero nadie te habló de qué hacer con la sed de vida. El agua que vuela con toda la calma. El agua que se escurre entre los dedos y te activa la sonrisa. El agua que sí es calma. Roza y se queda cerca de ti para siempre. El agua que te trae al lugar donde nace la vida buena. Lo que se calma eres tú.
Ourense. El camino entre aguas. Me llamo Breogán y voy en busca de tesoros. Este fin de semana vamos a Ourense. Mis padres están muy ilusionados. Yo solo pienso en mi tesoro. Abre bien los ojos en Ourense, Breogán. Sus gentes. Descubre sus caminos. En Ourense tus manos te traerán el calor a través del agua. Déjate llevar en Ourense, Breogán. Encontraré mi tesoro. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y voy en busca de un tesoro. Descubre sus caminos. Sus pistas. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y tengo un nuevo tesoro. Ourense. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Me llamo Breogán y voy en busca de tesoros. Este fin de semana vamos a Ourense. Mis padres están muy ilusionados. Yo solo pienso en mi tesoro. Abre bien los ojos en Ourense, Breogán. Sus gentes. Descubre sus caminos. En Ourense tus manos te traerán el calor a través del agua. Déjate llevar en Ourense, Breogán. Encontraré mi tesoro. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y voy en busca de un tesoro. Descubre sus caminos. Sus pistas. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y tengo un nuevo tesoro. Ourense.
dijeron que para calmar la sed, lo mejor era el agua. Pero nadie te habló de qué hacer con la sed de vida. Del agua que vuela con toda la calma. El agua que se escurre entre los dedos y te activa la sonrisa. El agua que sí es calma. Que te roza y se queda cerca de ti para siempre. El agua que te trae al lugar donde nace la vida buena. Lo que se calma eres tú. Ourense, el camino entre aguas. Hayas andado el camino ya. Cuando mires atrás, si estás atrapado en las sombras. Todos tenemos un motivo para seguir caminando. Camina, Galicia. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. Hayas andado el camino ya. Cuando mires atrás, si estás atrapado en las sombras. Todos tenemos un motivo para seguir caminando. Camina, Galicia. Me llamo Breogán y voy en busca de tesoros. Este fin de semana vamos a Ourense. Mis padres están muy ilusionados. Yo solo pienso en mi tesoro. Abre bien los ojos en Ourense, Breogán. Sus gentes. Descubre sus caminos. En Ourense tus manos te traerán el calor a través del agua. Déjate llevar en Ourense, Breogán. Encontraré mi tesoro. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y voy en busca de un tesoro. Descubre sus caminos.
deportistas. E de volta coa proba 50 metros remolque de malequí absoluto feminino. Xa temos as deportistas preparadas para empezar, para dar comezo a esta proba. A proba consiste en nado de 25 metros, recollida de maniquí no fondo da piscina e remolque de outros 25 metros. Como podes ver, cambiamos as parrillas do crono electrónico ao outro lado da piscina para poder seguir digitalizando esas saídas. Vais a dar esta primeira salida. Temos na primeira serie, na rúa número 1, a Joana Fernández do Salvar, na rúa número 2, Arancha Santas da Estrada, na 3, a Lola Xiao Gómez do Salvar, na 4, a Katia Porto do Estrada, na 5, a Andrea Díaz do Salvar, na 6, a Antía Francos do Salvar, na 7, a Noa Sande do Sasa, na 8, a Antía Pose do Arteixo. Como podemos ver, tantas as deportistas facendo a recollida, algunhas optan polo remolque a estilo braza invertida e outras a estilo crawl. Bueno, todas as deportistas desta serie, David, son do ano 2006, aún están da categoría junior. Bueno, o tempo acreditado que podemos comprobar, o mellor tempo é por Katia Porto da Estrada con 46 segundos, seguida de Andrea e Lola con 47 segundos. Bueno, esta proba sempre é unha proba que a chegada é hoxe porque é crono electrónico, senón como árbitro costa moito ver a chegada dunha proba tan empatada ou tan igualada que vai ser por estas deportistas. Primeiro posto por parte de Katia Porto do Club Salvamento a Estrada, segundo posto por parte da deportista Noa Sande do Club Sasa e terceiro posto por parte da deportista Arancha Santas da Estrada. Cabe destacar que os tempos acreditados nestas probas son de 25 metros, posto que esta piscina é un pouco máis profunda e tamén non é o mismo remolque en piscina de 25 que de 50, un pouco máis complicado. A ver se despois pode pasar por aquí algún dos deportistas para decirnos. Cabe destacar que estes tempos é moi difícil baixalos. Sí, nesta proba tan curta e tan rápida, non? Imos presentando a serie número 2. Na pista número 1 temos a Irene Cabanas da Estrada, Mara Puñal, compiten a dúas do Club Salvamento Laracha, Alexia Carvajal da Estrada está na rúa número 3, Sara García Varela do Sisca, compiten a 4, Laura Mirás, a nosa veterana Laura está do Club Eumia, compiten na rúa 5, María García do Sasa na rúa 7 e por último Xania Porto Couto de Estrada cun tempo acreditado de 45 segundos 65 centésimas. Perdón, o que podemos mirar, David, é que os tempos son prácticamente moi semellantes. O mellor tempo acreditado nesta serie é por Sara García de 44 segundos 35 e o último tempo é de 45-65, polo tanto prevese tamén esa dificultade para as chegadas, xa que van ir moi igualadas ou a previsión que temos. Van as deportistas a auga, proba moi rápida e van nadando a polo manequí que está situado na mitade da piscina, colocado no fondo, baixan a por el e van a levar hasta o final. Unha proba moi explosiva, nado solo de 50 metros, pero hai que xerar moita forza para poder remolcar este maniquí que pesa uns 80 kilos, non, Nuria? Sara na rúa 4, bueno, pois se mellou que te sacou moita distancia ás súas competidoras cun tempo que imos ver no crono electrónico. Parece que o crono electrónico nos di... Revisión do crono, aí estamos. Primeiro tempo, Sara con un tempo de 42.79.
Na segunda posición, pola Rúa 7, María García con un tempo de 48.11. Na terceira posición, na pista número 8, con un tempo de 48.46, temos a Xania Porto da Estrada. Bueno, a verdade é que 6 segundos de diferencia nesta proba asemella que foi moi rápida e que sacou unha ventaxa moi importante ás súas competidoras Sara García do Sisca, categoría aínda xuvenil, un futuro máis deste clube que está aí xa dándolle duro as súas compañeiras, non? Imos agora ca serie 3. Presentamos na pista 1 a Andrea García, na pista 2 a Julia Grelo, na pista número 3 a Sara Vázquez, na 4 Ariadna García do Arteixo, Paula Fariña na 5 do Club Acuático Umia, Iria Barreiros do Laracha, Aroa na Rúa 7, Noa Suárez do Clube Vila García e por último Xiana López do Clube Sasa na Rúa número 8. Imos a ver que pasa nesta proba. Están subíndose xa as deportistas. Dicimos que tamén estas teñen un tempo acreditado entre 43 e 45 e vamos a ver unha salida falsa, primeira da mañá, non, David? Sí, a primeira salida falsa, deportista da pista número 4, Ariadna García do Salvar. Vale, son cousas que pasan, os nervios destas probas xogan-nos malas pasadas, sobre todo os deportistas. Temos que intentar non poñernos nerviosos e seguir adiante. Bueno, pois entón volvemos outra vez a comezar a proba. Sen neste caso Ariadna García do Salvar. Imos a loxa dar unha salida e imos ver o que fan Andrea, Julia, Sara, Paula, Iria, Aroa e Xiana. Todas as deportistas moi igualadas nesta proba. Primeira en salir a superficie, deportista do Umia na calle 5. Pero vemos que se adianta deportista do Salvar da calle número 3. Paula, Iria e Sara parece que están aí as tres intentando chegar de primeiras e conseguir así os mellores tempos para as finais A e B que se disputarán pola tarde nesta piscina a partir das 4:30. Parece que a que vai chegar é a deportista do Clube Umia, Paula Fariña, e seguida pola Rúa número 2, Julia Grel. Na terceira posición temos a deportista da pista 3, Sara Vázquez, acadando estas tres uns tempos os que temos aquí na pantalla. 42.72, 45.29 para Julia e 47.85 para a terceira clasificada da Rúa 3, Sara Vázquez. Imos agora que xa estemos preparadas, David, na serie número 4. Comenzamos, serie número 4, na pista número 1, Ainhoa Carracedo do Club Acuático Umia. Na pista número 2, Carolina Cascón do Club Vila García. Na pista número 3, Alba Gómez do Club Salvamento Arteixo. Na 4, Eva Feijó do Salvamento Ourense. Na 5, Lucía Añón do Club Acuático Laracha. Na 6, a Celia Lima do Club Acuático Umia. Na 7, a Nerea Mayo do Club Acuático Laracha. E na 8ª, Lucía Díaz do Sasa. Aquí temos cun tempo acreditado de 39 segundos 24 a Lucía Añón, que polo que podemos ver é de categoría xuvenil e compite con estas deportistas de categoría absoluta nesta proba. Van a auga. Outra laureada, Eva Feijó, deportista do Club Salvour. Moi bo subacuático pola súa parte. Recollida do boneco, primeiro en tocar o boneco, salen as dúas. Parece que se adianta un pouco o deportista do Salvar. Alba Gómez parece que vai de primeira ao lado de Eva Feijó. Lucía Añón quedouse un pouco atrás.
Primeiro tempo por Alba Gómez con un tempo de 38.61. En segunda posición Eva Feijó con un tempo de 40.18. En terceira posición Celia Lima con un tempo de 40.57. Bueno, pois a ver se non hai descalificacións. En breve coñecerán, despois das dúas seguintes series, se están ou non nas finais A e B estas deportistas. Mentras imos presentando a serie 5 e podemos dicir que temos a Carla Padín para disputar a proba na Rúa 1 do Clube Sisca, Sara Cortizo na 2 do Clube Sasa, Lucía Barcia na Rúa 3 do Club Salvar, polo sal a grande Noelia Loureiro na rúa número 4, na rúa número 5 Paula Ferradás do Clube Sisca, na rúa número 6 Carolina Baliño da Estrada, Andrea Bello na número 7 do Club Sasa e Nuria García Ruibal na número 8 do Clube Estrada. Recordamos que a grande Noelia Loureiro foi récord nacional no último Campeonato de España de distancias cortas na proba de 50 metros socorrista e agora vai disputar esta proba de 50 metros manequí e xa están as nadadoras na auga. David, xa vemos ver as tres calles centrais un pouco máis igualadas. Destaca un pouco nesa pista Paula Ferradás, que é a primeira en adiantarse neste 50 de remolque de maniquí. Vamos a ver que sucede ahora nestes últimos 25 metros, donde parece que Noelia empeza a recortar un pouco eses metros e a ver que pasa. Paula, Noelia, Carolina, están aí todas, pero a primeira en chegar. Primeira posición por parte de Paula con un tempo de 39.59, segunda posición por parte de Noelia con un tempo de 41.49 e terceira posición por parte de Carolina Baliño con un tempo de 42.52. Bueno, grandes tempos que fixeron estas series clasificatorias e esperemos velas pola tarde nestas finais as tres deportistas. Bueno, pois imos acabar as chicas nesta serie, David. Sí, última serie deste 50. Vamos dar paso ás deportistas, que estaría pola pista número 1 Amaya Vidal do Club Salvamento Sada, pola pista 2 Inés Barbeito do Club Acuático Umia, pola 3 Ana Val do Club Acuático Umia, pola 5 Andrea Goimil do Club Salvamento e Socorrismo Carballo, pola 6 Lara López, Club Salvamento Sada, e pola 7 Lidia Aboi do Club Acuático Umia. Unha serie moi boa con deportistas moi prometedoras deste gran deporte. Apenas baixas tanto de Antía como de Raquel Suárez Puga do Sisca, que ambas pois non puderon acudir, e por iso vamos ter unha serie de 6 deportistas na que o mellor tempo acreditado o tiña Antía, por suposto, e seguida de a Andrea Guimil do Clube Sisca. Imos ver se se cumplen os pronósticos e ver os resultados desta proba que disputan as mellores marcas do salvamento galego. Temos como xe dixemos, a Lidia, a Lara, a Andrea, a Ana, Inés e a Maya, que xa se suben os polletes para que o árbitro xuiz dé a saída oportuna. Nesta serie supoñemos que os resultados ou os tempos van a ser os mellores de todas as series, porque están as deportistas que teñen mellores tempos acreditados. Xa collen o manequí os 25 primeiros metros e vamos ao final, van empatadas as tres deportistas da Rúa 5, da 3 e da 2, aí Lidia Aboi, Ana Abal, Inés Barbeito cumplen os postos primeiro, segundo e terceiro respectivamente. A Andrea Guimil, foi a primeira en chegar, un tempo de 39.35, seguida
da rúa número 3, donde estaba Ana Aval, e a número 6, Lara López Fernández. Seguida, na cuarta posición, Inés Barbeito con un tempo de 43 segundos e 16 centésimas. Damos así por finalizada esta proba. Na parte feminina vai empezar ahora os rapaces. Primeira serie, os 3 primeiros deportistas que van a competir nesta proba van a ser: pola pista número 3 temos a Fabián Varela Pena do Club Salvamento e Socorrismo Carballo, na 4 Arturo Ande do Club Salvamento Vila García e na 5 Froilán Pensado do Club Sal. Xa están aí os 3 preparándose para a chegada dos árbitros aos seus postos. Deben de ter algunha cuestión entre os dous, entre Javi Magariños e Carlos Rey, para colocarse en posición cada un no seu posto arbitral e poder comenzar esta proba na categoría masculina. Parece que os deportistas están un pouco nerviosos. Bueno, unha proba moi rápida, a verdade non tes casi tempo de maniobra se sales mal, tes que facelo bastante ben para estar aí nas finais da tarde, non, David, na final A ou na final B? Sí, ao final estaste enfrontando con outros 23 competidores que están aí todos desexando entrar nesa final. Os deportistas preparados, xuiz van arriba para dar a saída. Son os 3 da categoría juniors que se tiran ahora a auga e aí van a coller o boneco, como decimos, na metade da piscina para poder levalo hasta o final no menor tempo posible. Aí están os 3 bastante empatados. Van os 3 ao mesmo ritmo prácticamente, David. Os 3 a remolque de Kroll. Parece que se adelanta un pouco Froilán. Na pista 3 a Fabián tamén adiantando. Perdón, Fabián. A dianteira. Fabián colla dianteira. Fabián acredita o mellor tempo desta serie con 42 segundos e 32 centésimas. Froilán. Seguido así de Froilán e despois de Arturo. Arturo en segunda posición, mentre xa vemos que están a seguinte serie preparada para sair e disputar esta serie clasificatoria, esta segunda serie que compiten os seguintes deportistas: Alejandro Ávalo polo Club Vila García, Pablo Lema polo Club Salvar, na Rúa 3 Manuel Mayo Otero polo Club Salvamento Astrada, Rubén Dosín na Rúa 4 do Club Salvar, Daniel Andújar do Club Umia, Rubén Muiños na pista 6 do Club Sasa, Tomás Beira do Club Sasa tamén na pista 7 e por último na pista 8 Asier Ramos do Club Acuático Umia. Todos teñen entre 37 segundos e 40 o que máis tempo acredita, e van comezar esta proba en breves instantes, esta proba de 50 metros manequí, categoría absoluta, aunque prácticamente casi todos son junior, exceptuando a Rúa 5 Daniel Andújar, que xa é absoluto, e Roberto, que tamén é absoluto. Os demais competidores aínda están na categoría juvenil. Xa os vemos preparados para subirse o pollete e dar a saída a esta serie número 3 da proba 50 metros manequín categoría absoluta. Xa temos os deportistas na auga, prácticamente moi empatados ao inicio da proba. Vamos ver quen colle o maniquí, quen despois de da recollida pode ir de primeiro. Vamos ver. Adiántase o deportista da calle 3. Manuel Mayo da Estrada parece que cobra certa ventaxe.
Está seguido da Rúa 2 de Pablo Lema do Salvar. Vemos aí a chegada tan igualada de todos os deportistas. Chegando en primeiro lugar Daniel Andújar do Clube Acuático Umia cun tempo de 39.50. Na rúa número 2 Rubén Dosil, posto número 2 Rubén Dosil, Vidal Dosil do Salvar. E na terceira posición Manuel Mayo Otero do Clube de A Estrada. Estos son os tempos acreditados, como poden ver nas súas pantallas, o tempo que acreditou cada deportista. Deportistas xa van sair do auga en canto os deixen, e imos xa presentar a seguinte serie, David, que vai ser a serie 3 nesta proba de 50 maniquí absoluto. Vamos dar paso á terceira serie. Na pista número 1 temos a Ben González do Club Acuático Umia. Na segunda, Hugo Loureiro do Club Acuático Umia. Na terceira, Iago Abelenda do Club Salvamento Coruña. Na cuarta, David Fraga do Club Sal de Laracha. Na 5, Pedro Costa do Club Salvamento Vilagarcía. Na 6, Pablo Negreira do Club Salvamento Coruña. Na 7, Roy Loureiro do Club Natación e Salvamento Estrada. E na 8, a Miguel Fariña do Club Acuático Umia. Si, Miguel Fariña, que leva tamén moitos anos neste deporte, non sen abandonalo en un momento, competindo ao máximo nivel, ao gran nivel. Un Miguel que como xa decimos, tanto el como o seu irmán participan nas filas do Umia desde fai bastantes anos, e o deportista que máis mellor tempo acredita neste caso é David Fraga do Clube Acuático Laracha cun tempo de 36 segundos e 3 centésimas. Imos agora a ver a salida desta proba, onde compiten dous deportistas do novo Club de Salvamento Coruña, e imos ver o que nos depara esta proba. Van bastante igualados ata recollida do manequí. Imos ver o que fan. Aí parece primeira salida por parte de David Fraga. Aí un pouco en cabeza de series, perseguido por Iago Abelenda do Salvamento Coruña, e tamén por parte de Pedro Costa do Salvamento Vilagarcía. Pois o que decías ti, David Fraga, primeira posición cun tempo de 34.11, seguido de de Pedro Costa, e en terceira posición Roy Loureiro e Hugo Loureiro en cuarta posición. Estos son os tempos acreditados, 34.11, e o mellor tempo de esta proba conseguida por David Fraga. Mentres tanto, xa temos preparada a seguinte serie. David, presentamos os seguintes deportistas que van participar na cuarta serie da proba 50 remolque maniquí absoluto masculino. Pola rúa número 1, Daniel Fernández do Club Acuático Umia. Pola 2, Manuel Vilar do Club Acuático Umia. Pola 3, Andrés Carballeda do Club A Estrada. Pola 4, Manuel García do Xisca. Pola 5, Carlos Montagud do Club Acuático Umia. Pola 6, Roy Naranjo do Club Salvamento Ourense. Pola 7, Hugo Martínez do Club Xisca, e pola 8ª, Iago Herbón do Club A Estrada. Bueno, pois a ver, estos deportistas xa están aí preparándose para subir ao podium. Agradecer tamén aos colaboradores desta competición, que están axilizando moi ben o traballo, polo que podemos facer que esta competición vaya rápido, así por así decilo, que sea máis levadeira, e que os deportistas non teñan que estar tanto tempo esperando, porque o clima destas piscinas é complicado para os deportistas. No, para os deportistas e para todo, tamén no público, tamén seguro que teñen unha temperatura elevada, non?
E van agora xa. Moi boa salida por parte do deportista da pista 4 do Club Sisca, Manuel García. Parece que se adiantan as calles laterais a hora da entrada na auga. Unha serie moi igualada, todos os deportistas destacan agora un pouco aquí pola calle número 1 Daniel Fernández do Club Acuático Umia e tamén pola calle número 2 Manuel Vilar do Club Acuático Umia. No outro extremo vemos chegar en primeira posición pola calle número 7 ao deportista Hugo Martínez do Club Sisca con un tempo de 36.90. En segunda posición a Manuel Vilar do Club Acuático Umia. En terceira posición a Daniel Fernández tamén do Club Acuático Umia con un tempo de 38.95. Podemos ver nas pantallas acreditados os tempos do crono electrónico que conseguiron estos deportistas nesta serie número 4. Imos agora, David, presentamos xa a seguinte serie onde, parece que falta un deportista na rúa número 2, Ángel Fraga, e vamos agora a presentar o resto de participantes. Na primeira pista temos a Samuel Hipólito do Club Salvamento Arteixo. Na terceira pista a Alejandro Chacón do Club Salvamento Arteixo. Na cuarta Ricardo Mouro do Club Sisca. Na quinta Constantino Carballeda do Club A Estrada. Na sexta a Joaquín Mouro do Club Salvamento e Socorrismo Carballo. Na sétima Álvaro Hidalgo do Club Sal e na sétima Cibrán Leal do Club Acuático Umia. Nesta serie o tempo acreditado por Tino Carballeda de 33 segundos 15 é o mellor tempo de todos os que compiten agora na serie 5, que xa van a dar a saída ao equipo arbitral. Como decía antes David, os colaboradores son fundamentales nestas competicións para que sean máis áxiles, para que a competición sea máis rápida e podamos disfrutar do salvamento de mellor maneira e os deportistas non teñan que esperar moito tempo antes de dar as saídas. Imos entonces agora con esta serie, xa están os deportistas no pollete preparados para meterse na auga. Xa temos os deportistas na auga que van a empezar. Polo de agora non podemos destacar a ningún deportista nesta serie. Cabeza de serie, primeira saída da auga por parte de Ricardo Mouro do Club Sisca. Parece que se adianta un pouco o resto de deportistas que van moi igualados. Vai acadar a primeira posición sin ningún tipo de problema. Primeira posición, Ricardo con un tempo de 33.72. Segunda posición, Joaquín Mouro de 35.74. E terceira posición por parte de Constantino da Estrada con un tempo de 35.82. Estes dous primeiros son gemelos, parece que o levan na sangue. Sí, pois acreditaron un tempo en este caso Ricardo de 33.72, seguido de Joaquín con un tempo de 35.74. Gemelos e idénticos, ademais dificilmente distinguibles, que aquí están competindo e dando o mellor das súas capacidades. Vamos agora a presentar a serie 6, que xa está aí movéndose os deportistas para subir o pollete, e vamos presentalos agora. Na primeira pista, Javier Agrelo do Sisca. Na segunda, Anxo López do Sal. Na terceira, Pablo Amado do Sal. Na cuarta, Xoel Teijeiro do Umia. Na quinta, Daniel Vicente do Vila García. Na sexta, Martín Viña do Arteixo. Na sétima, Iago Pérez do Sasa. E na oitava, Pedro Mesejo do Sisca. Vamos a finalizar esta proba, vaise facer a entrega de medallas dos relevos e imos ver se os deportistas xa suben aos polletes para empezar. E aquí temos deportistas tanto juveniles como junior que van competir nesta proba.
entrada na auga por parte dos deportistas. Podemos ver que é unha serie moi rápida. Todos os deportistas bastante igualados. Vamos a ver quen é o primeiro en sair da auga. Bastante igualados os deportistas, tanto do Sal, Umia, Vila García, que van moi igualados nesta clasificatoria desta serie. Non teño moi claro quen é o que vai en primeira posición. Calle 3, calle 4, calle 5, moi igualados. Decantámonos coa axuda do crono electrónico. A calle 4 parece, non? Parece que a pista número 4, Xoel Teijeiro do Club Acuático Umia, ten a primeira posición, seguido de Daniel Vicente do Club Vila García, e por terceiro, Martín Viña Esmorís do Club Salvar. Os tempos están acreditados polo crono electrónico e vamos disfrutar agora da última serie desta proba matinal. Imos comezar a presentalos, David. Na pista número 1 temos a Xosé Enrique Ramilo, de deportista entrenador do Club Salvamento Estrada. Na pista 2 a Iago Vicente do Club Salvamento Vila García. Na 3 Alejandro Piso do Club Acuático Umia. Na 4 o grandísimo Javier Balsa do Salvamento Arteixo. Na 5 a Javier Mayo do Club A Estrada. Na 6 a Gabriel Rodríguez do Club Sisca. Na 7 a Gabriel Marín da Estrada. E na 8ª a Xoán Toja do Club Salvamento Coruña. Aproveitar para decir que o mellor tempo desta serie é o de Javier Balsa, con un tempo acreditado de 31,49, unha friolera de 31,49 nunha prueba de 50 metros con remolque de maniquí. Pois a verdade é que sí, grandes deportistas, un gran deportista Javier Balsa. Esta vai ter ao seu lado tanto a Javier Mayo como a Gabriel Rodríguez Colferai, a Alejandro Piso, a Iago Vicente, o debutante Xoán Toja e o adestrador e o outro que vimos nacer prácticamente na federación, que é a Xosé Enrique Ramilo Trigo do Club A Estrada. Van dar agora a salida e os deportistas auga. Empezan a nadar, o nado va prácticamente moi igualados. Todos os deportistas non sabríamos decir cal é o primeiro. E agora recollida do manequí. Vamos a ver como salida máis rápida por parte de Iago Vicente, pero vamos a ver que sucede ahora nos 25 metros de remolque. A ver, no último tramo parece que Gabriel novamente vai conseguir o primeiro. Non, é Gabriel na pista número 4, Javier Balsa conseguiu o primeiro posto, seguido de Gabriel con un tempo de 35,16, e na terceira posición o que falábamos, Iago Vicente do Club Salvamento Vila García. Moi boa prova por parte de todos os deportistas. Podemos ver como están cansados, están recuperando. E agora vamos por finalizada a prova do 50 metros remolque de maniquí. Serie correcta, ninguna descalificación, todo ok por parte do arbitraxe. Vamos a dar comezo cos 4x25 relevo de remolque de maniquí Junior. Vamos con outra proba de relevo. Como xa dixemos antes, os relevos Junior faránse pola mañán, sendo pola tarde os relevos absolutos. Agora imos comezar por este 4x25, polo que as deportistas neste caso colócanse no medio da piscina para ese remolque de maniquí
para poder entre as 4 remolcalo durante 100 metros, David. Sí, nesta primeira proba temos os equipos, vámonos presentar serie unha única serie donde temos pola pista 2 o Club Salvamento Vilagarcía. Faltannos as deportistas que están esperando o pistoletazo do arbitraxe para poder entrar na auga. Pola pista número 3 temos o Club Salvamento e Socorrismo de Carballo, Sisca. Pola 4 o Club Salvamento Arteixo, Salvar. Pola 5 o Club Salvamento Sada. E pola 6 o Club Natación e Salvamento A Estrada. Todos estes con un tempo acreditado, excepto o Club Salvamento Vilagarcía. Bueno, pois vamos ver que fan estas rapazas, a ver se se poñen xa na súa posición o equipo arbitral. E, bueno, podemos resaltar outra vez, David, a importancia desto, bueno, pois tanto dos directores ou de deporte da Federación de Salvamento como os árbitros, Secretaría de Competición, que teñen que estar facendo o seu traballo de forma impecable para que a competición sea favorable, disfrutemos todos do noso deporte dunha maneira agradable, non con enfados de retrasos, problemas. Pois, bueno, creo que están facendo un traballo polo de agora, polo que estamos vendo nesta xornada matinal, un traballo moi bo ambos equipos, non? Os colaboradores, os cronometradores, o equipo arbitral. Contamos que vai a ser un campeonato galego para recordar, por ser un grande, por conseguir grandes resultados, pese a que non temos nesta edición a Antía García, que é unha gran campeona do mundo, unha gran campeona nacional, bueno, galega en moitos momentos, non? Pero bueno, hai outras que lle siguen, ou outros deportistas que lle están seguindo a súa estela, que están mellorando ou facendo tan ben que poden chegar á altura dunha deportista como Antía. David, cando eu cheguei á Federación, alá polo ano 2004, non contábamos, no futuro non preveíamos nunca ter unha campeona do mundo ou unha deportista como Inés Barbeito, que está aquí na selección nacional. A primeira deportista que tuvimos nunha selección foi Noa Floriano. Tiñamos grandes competidoras, pero nunca pensamos pois unha campeona do mundo, un récord mundial, unha deportista galega. Eso era pois prácticamente impensable, non? O traballo de todos estes anos, de tanto da dirección deportiva como dos clubes, como de todos os que formamos o Salvamento galego, pois levounos a ver como deportistas tanto en distintas categorías que os están convocando a nivel nacional. Para nós isto é un orgullo e, bueno, é algo que estamos facendo algo ben, non? Parece que algo se fai ben cando se consiguen todas estas cousas por parte de todas as entidades. Por parte das entidades, Nuria, para min faltouche dicir que tamén estes deportistas ao final fan que medren o deporte, porque ao final son un referente, unha referencia ao resto dos deportistas para seguir mellorando e seguir intentando conseguir todos os seus propósitos e chegar ao máis alto do salvamento. Pois sí, a verdade é que chamoume a atención mentras que estábamos esta parada, cando, bueno, que xa ten que ser un orgullo e un recoñecemento moi grande para Antía cando ten unha piscina a seu nome. Eso parecía, que te decía antes, impensable que eso tivese lugar, non? Ainda no Campeonato de España organizado polo Club Umia, un grande campeonato organizado ano pasado en Caldas de Reis, chamaba a atención como as rapazas o que querían era a firma, que asinara camisetas Antía García, poder levar eso na súa roupa, a firma de Antía. Pois parece, bueno, non chegamos ao fútbol, pero parece mentira, é importante que no salvamento tamén haxa estos ídolos, que era o que nos faltaba, e que as rapazas, os rapaces que veñen detrás, pois podan verse pois en Colfe, en Gabriel, en Antía, en Lara, en Noelia, en todos os deportistas galegos que están saindo adiante e conseguindo grandes cousas gracias ao adestramento e ao seu traballo e esforzo de cada día, non? Maravillosos deportistas, tanto a nivel de realizar as súas tareas como deportista e a nivel
de manter unha conversación con eles. Son os deportistas, para min as persoas do salvamento son as persoas super amables, e que isto ao final é o que temos que fomentar en todos os deportes. Pois sí, a verdade, os deportistas que veñen detrás, a selección galega de cadete, a todos os xuvenís que están xa competindo cos absolutos, todo isto leva a mellorar o noso deporte, a orgullecernos dos deportistas galegos, ver que todo vai adiante e que todo mellora tanto a nivel galego como a nivel nacional, non? Temos aquí grandes personas, grandes deportistas que fan que isto sexa un referente ou podamos agora estar disfrutando deste campeonato aquí en Ourense, non? Bueno, pois non sabemos o que lles está a pasar porque temos este parón de arbitraxe. Estiveron agora colocando as señalizacións da línea deses metros o perímetro do cambio do boneco. Podemos falar un pouco sobre a proba. A proba consiste en 4 turnos de relevo de 25 metros, salida desde abaixo. A primeira deportista e a terceira dan os cambios no medio da piscina, mentras que a segunda é a cuarta, que xa non daría o cambio, pois teñen que tocar a parede. Supoño que estarán modificando o panel do crono electrónico, non sei ti que opinas, Nuria, igual o queren levar ahora para outro lado, isto deben estar baraxando. A verdade é que non teño claro que lle está a pasar ao crono electrónico, polo que vemos polo representante da Federación Española debe ter algún problema e parece que ahora xa volve ao seu posto, polo que en breves pode empezar este relevo de 4x25 remolque de maniquí. Tamén aproveitamos un pouco para ver esos clubes cando temos os clubes xa veteranos, o Clube Umia, o Sapo, o Sisca, pero si tamén hai que darlle unha palmadiña na espalda ou que tamén aos clubes como a Estrada, o grande labor que están facendo, un clube moi xoven, co seu adestrador Enrique Ramilo, deportista do Clube Sal, o Clube Vila García, cantidad de deportistas que está tendo, grandes resultados, como se manteñen. Isto para nós é moi bo que haxa máis clubes e agora os recén incorporados tanto o Santa Comba como esperemos que o Corsal poida seguir competindo e xa mellorando os resultados e o número de deportistas. Imos entón a comenzar, xa están as deportistas na auga, xa se solucionaron os problemas. Volvemos a repetir que na rúa número 2 está o Clube Salvamento Vila García, na 3 o Sisca de Carballo, o 4 na 4 o Salvar, na pista 5 o Sasa e por último na 6 temos o Clube Natación e Salvamento a Estrada do que falábamos anteriormente. Parece ser que vamos modificar o lado da salida, vamos salir ahora desde o dereito desta piscina Rosario Dueñas. Pois entón ese é o problema que tiñamos e agora vamos a empezar, xa empezaron as deportistas, xa están na auga. Xa están os primeiros metros, ou case a metade dos seus 25 metros, e agora vamos ver como fan o cambio. Adiantado o Club Sisca, parece que hai bastante posesión por parte deste club desta prova do 4x25 remolque. A verdade é que colleron nesta primeira aposta moita ventaxe ao resto dos clubes. O Clube Sisca leva unha ventaxe moi importante, fai o terceiro cambio os 47 segundos aproximadamente, cando aínda ningún clube fixo o seu cambio. Agora sí, 56 máis ou menos. Estrada e terceira posición por parte do Sasa. A Estrada parece que vai aí, que está remontando un pouco de metros, David. Veña
ollo nese cambio do medio, cambios máis complicados. Temos a nosa línea de 5 metros para realizar o cambio, que se non nos realizamos dentro deses 5 metros o equipo será descalificado. Bueno, Sisca vai facer un moi bo tempo, acreditaba 1.55, pero non vai chegar a un 35, un 36, 63, é o tempo que acreditaron as campeonas galegas desta proba. Posteriormente vemos a Estrada que chega de segunda con un 48, terceira posición para a rúa número 5, Salvamento Sasa e as Vila García cun tempo de un 52-31 quedaron no cuarto posto. Imos ver se a Dirección Deportiva nos confirma se houvese algún récord galego na categoría Júnior femenino. Queremos que tempo de récord á espera de confirmación oficial. Grandes deportistas, grande ventaxa que obtuveron as deportistas deste clube. Estamos esperando esa confirmación oficial que nos diga se temos ou non récord galego. Imos mentres a presentar os rapaces que competirán agora en esta proba 4x25 remolque de maniquí. Nesta serie, solo unha serie, na pista 2 estará o Club Acuático Umia, na pista 3 o Clube Salvamento Arteixo Salvar, na pista 4 Sisca de Carballo, na 5 a Estrada, na 6 o Vila García e na 7 o Salvamento Acuático Laracha. Outro clube, o Laracha, é adestrado por dous grandes deportistas como Borja Díez e Noelia. Cuna de adestradores, é o Clube Sal, con adestradores no Clube Sisca, no Clube Sal, no Clube Estrada. Parece que saíron de aí todos os que... tamén o Clube Cerceda, que ainda que non está hoxe, que non ten nestas categorías deportistas acreditados, tamén está un do Laracha. Parece que é unha cuna de adestradores de salvamento. Bueno, pois imos ver a proba destes rapaces. Salen bastante igualados. O mellor tempo acreditado polo Sisca, pero aquí hai igualdade nesta primeira posta. David, parece que se queda aí un pouco Vila García, pero van prácticamente moi igualados todos. Imos ver quen vai conseguir a medalla nesta proba. Parece que o Salvar vai adiantado. Problemas co boneco por parte do Club Umia. Houve aí un resbalón do boneco no cambio, pero seguimos en cabeza por parte da Estrada. Segunda posición o Sisca, terceira posición o Salvar. Vamos a ver como se decide isto no último largo neste 50. Sí, vai decidirse na última posta, porque veñen moi igualados a Estrada, o Sisca un pelín por detrás, o Salvar, pero entre os tres van a estar as medallas. A verdade é que xa temos moita emoción nesta proba. Remonta un pouco o Umia, adianta un pouco. O Umia, ao final o Umia... A ver que pasa. O Umia, o Sisca, a Estrada, o Salvar. Parece que o Sisca vai quedar campeón galego. O Sisca, seguido de Salvar. E por último o Umia, de terceira posición, cuarto a Estrada, seguido do Vila García, e chega o Clube Acuático Laracha na última posición. Esta serie danos que pensar de a importancia de cada un dos membros do relevo. Xa podemos ver como o Umia ascendeu desde a cuarta posición, adiantando e conseguindo así ser medallistas. Moi boa aposta fixo o Umia. A verdade, aí ao final non contábamos con el, pero aí adiantou, fixo un meritorio terceiro posto, non? David, fixo un meritorio terceiro posto Umia, o campeón galego nesta proba, o Clube Sisca. E agora, mañán, rapidiña, relaxada, finalizamos as series clasificatorias da mañán.
as finais da categoría Junior dos relevos, e pola tarde espéranos as finais A e B das distintas probas e tamén os relevos na categoría absoluta. Unha grande mañán que pasamos nesta piscina Rosario Dueñas, e agora os imos deixar, mentras non damos as medallas, a un pouco de publicidade. Me llamo Breogán y voy en busca de tesoros. Este fin de semana vamos a Ourense. Mis padres están muy ilusionados. Yo solo pienso en mi tesoro. Abre bien los ojos en Ourense, Breogán. Sus gentes. Descubre sus caminos. En Ourense tus manos te traerán el calor a través del agua. Déjate llevar en Ourense, Breogán. Encontraré mi tesoro. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y voy en busca de un tesoro. Descubre sus caminos, sus pistas. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y tengo un nuevo tesoro. Ourense. Te dijeron que para calmar la sed, lo mejor era el agua. Pero nadie te habló de qué hacer con la sed de vida. Del agua que vuela con toda la calma. El agua que se escurre entre los dedos y te activa la sonrisa. El agua que sí es calma. Que te roza y se queda cerca de ti para siempre. El agua que te trae al lugar donde nace la vida buena. Y lo que se calma eres tú. Ourense, el camino entre aguas. Me llamo Breogán y voy en busca de tesoros. Este fin de semana vamos a Ourense. Mis padres están muy ilusionados. Yo solo pienso en mi tesoro. Abre bien los ojos en Ourense, Breogán.
sus gentes, descubre sus caminos. Y en Ourense tus manos te traerán el calor a través del agua. Déjate llevar en Ourense, Breogán. Encontraré mi tesoro. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y voy en busca de un tesoro. Descubre sus caminos, sus pistas. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y tengo un nuevo tesoro. Ourense. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. Hayas andado el camino ya. Cuando mires atrás, si estás atrapado en las sombras. Todos tenemos un motivo para seguir caminando. Caminar, Alicia. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae aí e móvete. Me llamo Breogán y voy en busca de tesoros. Este fin de semana vamos a Ourense. Mis padres están muy ilusionados. Yo solo pienso en mi tesoro. Abre bien los ojos en Ourense, Breogán. Sus gentes. Descubre sus caminos. Y en Ourense tus manos te traerán el calor a través del agua. Déjate llevar en Ourense, Breogán. Encontraré mi tesoro. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y voy en busca de un tesoro. Descubre sus caminos, sus pistas.
encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y tengo un nuevo tesoro. Ourense. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte... Estamos aquí de volta, vamos a empezar a entrega de medallas, donde teño aquí acompañándome a Noelia Loureiro, que vai cantar aquí un pouco as medallas con nós. Que tal estás, Noelia? Todo ben, por aquí andamos comentando as medallas de pola mañá, que son as dos relevos junior. Vamos a empezar primeiro coa categoría junior femenina, co 4x50 natación con obstáculo. Esperamos aquí a que veñan os clubes, están xa aí preparados para a salida. En quinta posición que temos o Club Salvamento Arteixo Salvar con un tempo de 2 minutos 23.63. En cuarta posición o Club Natación e Salvamento A Estrada con un tempo de 2 minutos 22.36 e agora pasan os tres primeiros postos. O terceiro clasificado da proba foi o Club Salvamento Sada Sasa con un tempo de 2 minutos 17 segundos 35. Na segunda posición e subcampeóns galegos temos ao Club Salvamento Vila García co tempo de 2 minutos 14 segundos e 8 centésimas. En primeira posición e campeoas galegas da proba o Club Salvamento e Socorrismo Carballo Sisca con un tempo de 2 minutos 12 segundos e 67 centésimas. Moitas felicidades, moitos parabéns a todas as deportistas, a estas, sobre todo a estes tres equipos que quedaron de podium, os tres primeiros equipos que se levaron as chapas, como decimos aquí. Entrega de medallas por parte de membros directivos dos clubes e a presidenta da federación. Noelia, que é o que se sinte cando chegas aí e vas recoller a tua medalla? Bueno, pois nos relevos eu supoño que como é un éxito compartido é todo máis gratificante. Nas probas de equipos, non? Ben, vamos a seguir co seguinte relevo, 4x50 relevo en natación obstáculos junior masculino, en sexto lugar, Club Salvamento Acuático Laracha Sal, con un tempo de 2 minutos 03.74, no quinto lugar, Club Natación e Salvamento Estrada, con un tempo de 2.01, no cuarto posto, o Club Salvamento Vila García, con un tempo de 1.59, E para as medallas, en terceira posición, o Club Acuático Umia, con un tempo de 1.59.30. En segunda posición, e subcampeóns galegos da proba, o Club Salvamento e Socorrismo Carballo Sisca, con un tempo de 1.54.43. Moi cerca
dos primeiros e campeóns galegos, o Club Salvamento Arteixo Salvar con un tempo de 1:54:39. Podemos ver aí nas imaxes o que é o afán do deporte. Vemos aos deportistas dándose a man a hora de subir aos podiums, ese xesto de compañeirismo moi importante, polo menos para min, creo que para Noelia tamén, que o importante de ser deportista. Efectivamente, o máis gratificante das competicións ao final é compartir cos compañeiros e compañeiras do teu equipo e dos demais tamén. Vamos pasar ahora ao seguinte relevo, que vai ser lanzamento de corda junior feminino. Unha clasificación un pouco abstracta, posto que solo un equipo conseguiu acabar este relevo. Tratándose así, primeira posición e campeóns galegos do Club Acuático Umia. Ao final esta proba é unha proba moi difícil de rematar, moitas veces quen o consigue é quen leva as medallas. Moitos parabéns, rapazas. Parece ser que se complicou aí un pouco esa medalla. Esa medalla veu sin atar. Aí solucionando polo técnico, polo entrenador do Salvar. Seguimos adiante con esa clasificación do relevo de corda. No relevo de corda de junior masculino, en quinta posición o Club Salvamento Sada Sasa con un tempo de 39:35. En cuarta posición o Club Salvamento Acuático Laracha Sal con un tempo de 23:50. E para as medallas, en terceira posición o Club Salvamento Arteixo Salvar con un tempo de 22:46. En segunda posición e subcampeóns galegos da proba o Club Acuático Umia con un tempo de 19:44. En primeira posición e campeóns galegos da proba o Club Salvamento e Socorrismo Carballo Sisca con un tempo de 16:91. Parabéns a todos. Moitas felicidades. Podemos ver aí nas imaxes un xesto de compañeirismo e ao mesmo tempo de retranca por parte dos campeóns galegos. Todos eles grandes deportistas. Vamos pasar ahora aos seguintes relevos e vamos a empezar as últimas dúas clasificacións dos relevos, que van a ser os dous relevos de 4x25 remolque de maniquí. Pasamos agora co junior feminino. En quinto lugar o Club Salvamento Arteixo Salvar con un tempo de 1:57. En cuarto lugar o Club Salvamento Vila García con un tempo de 1:52:31. En terceiro lugar o Club de Salvamento Sada Sasa con un tempo de 1:51:66. En segundo lugar o Club Natación e Salvamento a Estrada con un tempo de 1:48:52, conseguindo así acadar o posto de subcampeóns galegos. En primeiro lugar, acadando o posto de campeonas galegas, o Club Salvamento e Socorrismo Carballo Siscar. Moitos parabéns, nena.
Bueno, recordamos que pola tarde realizaránse as finais das probas que se fixeron pola mañán, 200 obstáculos, 100 socorrista e 50 remolque, ademais dos relevos, pero nesta ocasión os absolutos. Estaremos aquí retransmitindo, intentaremos que vayan pasando diferentes deportistas a dar a súa opinión tanto do campeonato, as sensacións, un pouco todo. Pasamos a 4x25 relevo remolque de maniquí junior masculino. En sexta posición quedou o Club Salvamento Acuático Laracha Sal con un tempo de 1:33:34. En quinta posición o Club Salvamento Vila García con un tempo de 1:31:05. En cuarta posición o Club Natación e Salvamento a Estrada con un tempo de 1:26:20. En terceira posición e xa meténdose nas medallas o Club Acuático Umia con un tempo de 1:24:50. Subcampeóns galegos proclamouse o Club Salvamento Arteixo Salvar con un tempo de 1:23:00. E campeóns galegos da proba foron o Club Salvamento e Socorrismo Carballo Xisca con un tempo de 1:22:32. Parabéns a todos. Moitas felicidades a todos os deportistas e deportistas que lograron chegar hoxe aquí. Animamos a que sigan entrenando e sigan vindo a competir a estes campeonatos. Vémonos pola tarde ás 4:30 para seguir cos finales e os relevos absolutos. Ata pola tarde. Me llamo Breogán y voy en busca de tesoros. Este fin de semana vamos a Ourense. Mis padres están muy ilusionados. Yo solo pienso en mi tesoro. Abre bien los ojos en Ourense, Breogán. Sus gentes. Descubre sus caminos. En Ourense tus manos te traerán el calor a través del agua. Déjate llevar en Ourense, Breogán. Encontraré mi tesoro. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y voy en busca de un tesoro. Descubre sus caminos. Sus pistas. Encontrarás tu tesoro. Me llamo Breogán y tengo un nuevo tesoro. Ourense.